Moi bo día a todos e a todas. Iniciamos esta sesión ordinaria do pleno correspondente ao mes de maio. Saudamos a todos os membros da corporación, personal municipal que nos acompaña, señor secretario, señor xefe de servizo do Servizo de Intervención en sustitución do interventor xeral municipal, o que desde aquí lle mandamos moito ánimo o noso cariño nestes momentos, que por cuestións familiares non pode asistir. Tamén os xornalistas acreditados, así como todos aqueles que nos acompañan na tribuna de convidados. Asunto número 1, señor secretario. Comunicacións da Alcaldía. Nas comunicacións de Alcaldía, tal e como se acordou no pleno do pasado 14 de setembro de 2015, onde se aprobou por unanimidade unha moción conxunta sobre a violencia de xénero, se acordaba iniciar cada pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo desde o anterior pleno. Neste pleno ordinario deberán gardarse 3 minutos de silencio polas vítimas que a continuación se relacionarán. As cifras oficiais de asasinatos machistas desde que se corresponde coas cifras oficiais de asasinatos machistas desde o pleno ordinario do 8 de abril. Infórmase igualmente que no total do ano 2021 ata o día de hoxe as cifras oficiais de asasinatos machistas, mulleres, fillos e fillas, é de 8 mulleres e unha filla menor. Dende o pasado pleno do 8 de abril ata este pleno, gardaremos 3 minutos de silencio polas seguintes víctimas. O 14 de abril de 2021, Jordina M. P. de 34 anos, en Manresa, Barcelona, que deixa 2 fillas menores de idade. O 19 de abril de 2021, Paula M. de 36 anos, en Mansilla de las Mulas, León. E o 26 de abril de 2021, Pilar, de apelidos non coñecidos, de 50 anos, en la Bisbal del Penedés, Tarragona. Solicito que todos os membros da corporación se poñan en pé durante 3 minutos.
Moitas grazas. Nas comunicacións da Alcaldía tamén está a aprobación do borrador da acta da sesión plenaria ordinaria do 4 de marzo de 2021, que xa teñen todos e a que non se fixo ningunha alegación, polo tanto, se entende aprobada. Señor secretario, asunto número 2. Oficina Orzamentaria, toma de coñecemento do informe de aprobación das liquidacións do orzamento do Concello do Instituto Municipal Coruña Espectáculos INCE, do Consorcio de Turismo e Congresos, do Consorcio para a Promoción da Música, correspondente ao exercicio 2020. Toma de coñecemento do informe de data 19 de abril de 2021 sobre estabilidade orzamentaria, a liquidación do grupo institucional do Concello da Coruña do exercicio 2020. Toma de coñecemento do informe das resolucións adoptadas pola Presidencia da entidade local contrarias aos reparos efectuados no exercicio 2020. Moitas grazas. Asunto número 3. Urbanismo, suspensión cautelar da tramitación de planeamento de desenvolvemento, instrumentos de equidistribución, urbanización e licenzas no ámbito EL4 Castrillón. Moitas grazas. Ten a palabra. Sí, señor Jorquera. Señora alcaldesa, na Xunta de Voceiros houve unanimidade de todos os grupos para que este pleno lese unha declaración institucional relativa ao ERTE de Repsol. Sí, esquecino completamente, perdón. ¿Tienes la copia? No. Ben, pido desculpas por esta omisión involuntaria. Como ben di o señor Jorquera, acordouse na Comisión de Voceiros por unanimidade a lectura dunha declaración institucional en apoio ás reclamacións dos traballadores e traballadoras da planta de Repsol na refinería de A Coruña, a que dou lectura. O pasado 8 de abril, a dirección de Repsol comunicou ao Comité de Empresa da Refinería da Coruña o inicio dun expediente de regulación temporal de emprego por causas produtivas que afectará a 212 traballadores e traballadoras e cunha duración de máximo 6 meses. A diminución da demanda de mobilidade e do transporte derivadas da irrupción na nosa sociedade da pandemia provocada pola COVID-19 provocou uns efectos económicos negativos, ademais de a moitas outras as empresas dedicadas á produción de combustible. Este foi un sector que durante toda a pandemia estivo á altura das circunstancias grazas ao esforzo dos seus traballadores que, ao ser considerados esenciais, adaptaron as súas xornadas laborais, mesmo con horarios de 12 horas continuadas, para garantir a actividade industrial no caso da aparición de brotes do virus. Esta situación fixo que a dirección de Repsol felicitase públicamente aos seus traballadores e traballadoras por un esforzo que, non supoñendo ningún beneficio económico ao seu plantel, sí que evidenciou un compromiso manifestado por Repsol de que non tomaría decisións dramáticas para o seu persoal durante a pandemia, cuxo fin se comeza a intuir co incremento nos ritmos de vacinación e, por tanto, un próximo aumento da mobilidade e o consumo. É a primeira vez na historia que a empresa toma unha decisión tan drástica como esta, e tendo en conta que, a pesar de estar nun momento complicado en tempos de COVID-19, a petroleira tivo un resultado neto axustado no 2020 dun beneficio de 600 millóns de euros. Unha decisión que terá un gran impacto económico en toda a nosa contorna, sumado ao efecto en cascada que vai provocar no emprego das numerosas empresas contratistas vinculadas á refinería. É o noso desexo e compromiso traballar para que Repsol reconsidere a decisión de aplicar este ERTE, o cal non está fundamentado en temas económicos e non suporá ningún tipo de aforro para a compañía, pero que sí afectará a 212 traballadores de forma directa, ademais dos traballadores e traballadoras das contratas, xunto coas súas familias e a toda a economía circular dos concellos e comarcas afectadas, co que serían máis de 3.500 persoas as que notarán o impacto desta medida que quere poñer en marcha Repsol. Desde este comité de empresa denunciamos que unha empresa do tamaño de Repsol utilice as arcas públicas para pagar os soldos dos seus traballadores e traballadoras ao mesmo tempo que solicita subvencións e achegas económicas para reforzar a súa actividade, non se axusta a unha responsabilidade social e de respecto á sociedade onde desenvolve as súas operacións. O
O anuncio desta decisión empresarial pon de relevo a importancia do mantemento do emprego de calidade e coloca en riba da mesa a necesidade de manter o tecido industrial desta comarca e, por engadido, de toda Galicia. Por todo exposto, o Comité de Empresa da Refinería de A Coruña solicita o apoio e compromiso de todos os grupos políticos presentes no Concello da Coruña aos traballadores e familias afectadas pola apertura deste ERTE comunicado por Repsol e insta na Xunta de Galicia a traballar conxuntamente co Goberno do Estado para que a empresa Repsol reconsidere a posta en marcha do ERTE anunciado e garanta as inversións necesarias para o mantemento da actividade e o emprego nas instalacións de Repsol en A Coruña. Agora sí, pasamos ao asunto número 3 de urbanismo. Ten a palabra en primeiro lugar o señor Díaz Villoslada para expoñer este punto e despois haberá unha única quenda de 3 minutos para cada un dos voceiros ou voceiras. Señor Díaz Villoslada, cando queira. Sí, grazas, señora alcaldesa. Bo día a toda a corporación, así como os medios, o persoal que nos acompaña. E traemos hoxe unha proposta do ámbito urbanístico para acordar, como di o título do asunto, a suspensión cautelar de planeamento de desenvolvemento de instrumentos de xestión e de execución urbanística no ámbito do L4 no Castrillón. Como sabemos, o vixente Plan Xeral establece unha programación da súa execución por cuadrienios no documento 07, Estrategia de Adecuación e Estudio Económico, apartado C, Programa de Actuación, contemplando para o terceiro cuadrienio de execución do L4. Como sabemos tamén, no ano 2018 fora suscrito un acordo expropiatorio por mutuo acordo con respecto a unha das porcións do L4 que ten entrada pola rúa José María Hernán Sáez e pola avenida da Concordia, con a superficie de 2.238,63 metros cuadrados, en a que, por certo, estamos a rematar un proxecto de reurbanización para ese espacio público en contacto tamén coas asociacións de veciños. Os obxectivos desta ficha L4 eran e son obter o chan necesario para o sistema local de espacios libres que permite a implantación dun aparcamento na planta subterránea e o edificio de aparcamento posibilitaría o sardinamento na cuberta. Pero, dende a aprobación definitiva do Plan Xeral no ámbito do barrio de Castriñón, teñen surdido, como comentamos na propia Comisión Informativa de Urbanismo e Vivenda deste LUS, determinados fitos que afectan a necesidade de repensar o artellamento de diversos sistemas de dotacións públicas e equipamentos, tendo en conta, ademais, algunhas normas urbanísticas xerais, a partir da Lei 2/2016, posteriores á vixencia e aprobación do Plan Xeral de 2013 con carácter definitivo. E así, por exemplo, entre estes fitos, citar a sentencia do 3 de xullo de 2020 do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que anula o acordo do 26 de decembro de 2014 que aproba definitivamente o proxecto de compensación do API Q28 Parque de Oza e que ordena retrotraer as actuacións ao momento da súa aprobación inicial. Ou tamén teñense recordar que se teñen iniciado todos os trámites para o cambio de sistema de actuación de compensación a cooperación no API R28-2 en Antonio Ríos, que onte precisamente na Xunta de Goberno local aprobamos inicialmente. Tamén recordar, entre estes fitos que afectan a xustificación desta suspensión, que está pendente todavía o desenvolvemento do API R29 relativo á Rúa Bergondo C de Irís e Oleoducto. Sabemos que, como decía, esta normativa posterior e sobrevida ao propio Plan Xeral que ten entrada en vigor en 2013, como é o propio regulamento da Lei do Solo de Galicia, ten importantes novidades na configuración e diferenciación entre as condicións de reservas de solo para o sistema de espacios libres e de zonas verdes. E así o seu artigo 70 no punto 6 establece como a superficie considerada de espacios libres non poderá ser superior ao 25% do sistema do ámbito correspondente e deberá corresponder como mínimo ao 75% da reserva a zonas verdes. Establece unha serie de condicións para establecer os criterios de configuración das áreas de xogo, dos xardíns, dos parques, establecendo tamén que, pola contra, os espacios libres serán os espacios que non cumpran coas características para ser determinados como zonas verdes. A previsión actual desta ficha do L4 no Castrillón de execución de aparcamento na planta soterrada non é unha previsión inmediata, xa que a súa implantación, ademais, podería exixir ou aconsellar a conveniencia de abordar un plan especial de infraestructuras e de dotacións.
E por iso consideramos, se consideran desde os servicios técnicos de urbanismo, a necesidade de verificar este aparcamento en subsolo na totalidade do L4, debéndose de ter en conta que no fronte de acceso a esta parcela, na rúa Miramar Castrillón, é de aproximadamente 5,25 metros, atopándose unha parcela colindante no fronte, a dita rúa de 4,65 metros excluída do dito L4, como se pode observar na planimetría que se achega a este expediente. E así consideramos que resulta conveniente ponderar a adecuación desta acción prevista no L4 co gallo das novas disposicións legais, como dicía, vixentes tras a aprobación do Plan Xeral de 2013. Procede así a adoptar este acordo de suspensión de planeamento xeral vixente neste ámbito para estudiar unha posible modificación puntual de planeamento que afecte aos terreos cualificados como L4 na parte aínda non transferida a titularidade municipal. Sobre todo lembrando que debemos insertar esta suspensión e esta posible modificación puntual de planeamento na tramitación que estamos a levar a cabo da norma zonal 8 de equipamentos que xa ten superado a fase de avaliación ambiental estratégica e que estamos a rematar para presentar a fase de aprobación inicial. Lembrar que as distintas sentencias do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia lembran como a finalidade da suspensión, que ten carácter facultativo e por plazo legal non superior a un ano, é unha medida cautelar viable para estudiar a reforma ou modificación do propio planeamento. Lembremos tamén como sentencias do Supremo establecen esta posibilidade mesmo cando podan existir solicitudes de expedientes expropiatorios por Ministerio da propia lei. E incluso o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, como lembrábamos tamén no expediente no que acordáramos unha suspensión cautelar no ámbito do polígono dos Rosales, pódese circunscribir non só o outorgamento de licencias, senón tamén, como é o caso, aos instrumentos de planeamento. Por iso, nesta proposta de acordo, lévase a consideración de que no marco da modificación puntual desa norma zonal 8 que temos en trámite rematado de avaliación ambiental estratégica relativa a equipamentos, facer o estudio deste ámbito L4 no Castrillón e aprobar conseguintemente a necesaria suspensión cautelar de tramitación destes instrumentos de planeamento de xestión do solo incluídos os de expropiación forzosa, execución material e licencias no ámbito grafiado precisamente nas parcelas catastrais que se achegan no expediente. Como decía, esta suspensión, que ten carácter facultativo, terá unha duración máxima de un ano. Conta a proposta coa conformidade da Secretaría Xeral do Pleno, como tivemos ocasión de analizar no debate e dictame da propia Comisión de Urbanismo e de Vivenda que se desenvolveu neste pasado luns. Por lo tanto, máis nada, esta sería a proposta que levamos para consideración e se proceder á aprobación deste pleno. Grazas. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Iniciamos a quenda de debate. Señora Faraldo, 3 minutos. Bos días, señora alcaldesa, concelleiros e concelleiras, persoal traballador do Concello, prensa e veciñanza que nos sigue en directo ou por streaming. Comezar esta intervención amosando o pesar polo recente asasinato dos dous periodistas españoles en Burkina Faso, David Beriain e Roberto Fraile, nunha emboscada cando rodaban un documental sobre a caza furtiva. O periodismo, en letras maiúsculas, ese que se deixa a pel en investigar, contrastar e divulgar información veraz, queda orfo de dous grandes representantes e non queríamos, desde Podemos a Coruña, ser alleos ao dolor das súas mortes. Frente a un pseudoperiodismo de bulos, mentiras, noticias tendenciosas, ese outro, o de verdade, perde a dous dos seus grandes fillos. Vaya desde aquí esta pequena homenaxe. Celebrar tamén a declaración institucional aos traballadores de Repsol, pero non podemos deixar de lamentar que decaese por falta de apoio do PP a que nos solicitábamos en apoio á familia e a cooperante detida polo exército israelí, Juana Ruiz Sánchez, pola injusta e dolorosa situación pola que está pasando a traballadora humanitaria. Agradecer que no Congreso Unidas Podemos, o PSOE e 10 formacións máis elevaron unha carta embaixadora de Israel en España para pedir a inmediata liberación. E hoxe tamén o corazón encollido polo pobo colombiano. Tamén hoxe, recén celebrado o 1 de maio, unha lembranza para todos os traballadores e traballadoras que saben que as conquistas dos seus dereitos é un largo camiño que non se pode percorrer en solitario. Vaya, ademais, o apoio aos traballadores de Repsol, aos de Naturgy, ao personal traballador da limpeza e a súa próxima folga,
estes días a exemplar loita dos traballadores da recén intervida pola xustiza aluibérica, aos que loitan contra os despedimentos en Quimac, antigo Grupo Camaño, con moitos coruñeses e coruñesas na súa plantilla, a plantilla de Nostián en defensa das súas condicións laborais, entre outros conflitos existentes. Unha Coruña que perde forza empresarial e industrial ten que facer replantexarnos unha loita conxunta en defensa dos intereses da cidade, aquí e máis alá da Ponte da Pasaxe. Bueno, centrando o asunto a tratar, decir que, visto o informe de proposta de suspensión cautelar do planeamento de desenvolvemento, xestión e execución urbanística do L4, que afecta a solares do barrio do Castellón delimitadas no plano que se asunta no propio informe. E unha vez falado coa Asociación de Veciños, a través do seu presidente, co obxecto de trasladar o noso posicionamento e contrastalo para contar coa súa aprobación, pois pola nosa parte, en canto aos acordos propostos de suspensión cautelar na tramitación de instrumentos de planeamento, xestión de solo, execución material e licencias nas parcelas catastrais que se referencian no propio informe, pois decir que votaremos a favor deste asunto. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Señor Jorque, señora Beira. En primeiro lugar, un saúdo aos membros da corporación, os xornalistas e as xornalistas que van dar conta deste pleno, tamén os funcionarios e funcionarias que están hoxe e que van permitir que se desenvolva este pleno, e as persoas que nos seguen por streaming e tamén desde a tribuna. Quero comezar a miña intervención chamando a atención sobre unha cuestión, porque xa levamos, cando menos, un par de plenos nos que os asuntos de goberno son simplemente, digámoslo así, asuntos menores. Cando temos pendentes por traer a este salón de plenos asuntos tan importantes como o Presco, tan importantes como esa segunda parte dos convenios nominativos da que se falou por parte do Goberno municipal, ou a ampliación de capital de Emusa, por falar de algunhas cuestións que nós desde o BNG traemos a este pleno en iniciativas propias. Dito isto, sobre o asunto de pleno, parécenos axeitada e, polo tanto, xa adianto o apoio do Grupo Municipal do BNG esta suspensión de licenzas e de outros instrumentos no EL4 do Castrillón. Parécenos ben ir parándonos na aplicación do PEXOM con criterios de sustentabilidade. Ogallá se fixese en todas as partes do PEXOM, en todas e cada unha dos impulsos que se lle dá o PEXOM, como, por exemplo, podería ser no caso das percebeiras. Pero, en todo caso, está ben parármonos e ver se é preciso ou non un aparcadoiro no subsolo ou se é o mellor para o barrio do Castrillón cubrir outras necesidades no seu espazo público. Polo tanto, como digo, este é o motivo polo que o BNG vai apoiar esta suspensión de licenzas, pero quero lembrar que hai asuntos de urbanismo que temos pendentes de traer tamén a pleno. Xa non é a primeira vez que traemos a pleno asuntos de suspensións de licenzas. Sin embargo, desde a oposición non coñecemos en que estado están esas revisións do planeamento, e si que nos gustaría coñecer. Tamén hai asuntos como a cuestión das persoas afectadas polo ofimático que estaban hoxe na praza e que tampouco parece que avance moito este asunto, quitando a última reunión que xa hai bastante tempo que tivo lugar, e a cuestión tamén que quedáramos neste salón de plenos en volver traer, que é a cuestión do catálogo e demais cuestións urbanísticas que temos pendentes e que tamén queremos coñecer desde a oposición en que estado están. Nada máis, pola nosa banda, nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Sí, moi bo día a todos e a todas, membros da corporación, persoal municipal, medios de comunicación, veciños e veciñas que nos seguen ou ven dende aquí, ven dende a súa casa a través do streaming. Un saúdo especial aos colectivos que hoxe veñen facer escoitar a súa voz coincidindo con este pleno, traballadores e traballadoras da planta de Nostián, veciñanza afectada pola ampliación do Hospital da Coruña, veciñanza tamén afectada
polo ofimático, veciños e veciñas de Elviña que levan 2 anos agardando a que o Goberno municipal cumpra un dos acordos que permitiron a investidura da alcaldesa. É desolador ver a orde do día deste pleno. É desolador comprobar que unha vez máis, un mes máis, os asuntos executivos que este goberno, é dicir, todo o que o goberno ten que propoñer a este pleno, vai ocupar hoxe entre 4 e 5 minutos das varias horas que imos estar aquí. As outras case 5 horas van ser enchidas de contido polas propostas da oposición. Plurais, con distintas preocupacións, desde logo, creo que bastante máis urxentes que o asunto que nos ocupa. Hoxe é 6 de maio. Vamos a piques de chegar ao ecuador do ano e nin temos, nin debatemos neste pleno orzamentos para 2021, a ampliación dos convenios para entidades do terceiro sector 1000 veces demandados pola oposición e 1000 veces comprometidos para o goberno que non se dan materializado e seguimos sen presco. Hoxe mesmo algún medio de comunicación dá conta da situación do emprego e da posición que ocupa a Coruña no contexto das cidades galegas e a cidade que máis lentamente está a reducir o desemprego. Os datos da Seguridade Social son aínda peores. No primeiro trimestre desapareceron 800 persoas da Seguridade Social. Eu non sei, señora Rei, se vostede se achega a falar co comercio. Parece que non, polo que publican os medios de comunicación, nin sequera naquelas rúas do centro nas que van facer obras con carácter inmediato. Se o fixese, comprobaría que o primeiro trimestre do ano foi terrible. E a resposta deste goberno é traer a este pleno unha suspensión cautelar de licenzas para avaliar se de aquí a un ano se fai unha modificación do planeamento nunha parcela do Castrillón dentro dun ámbito no que hai outra parcela que xa forma parte do patrimonio municipal do solo porque foi adquirida no pasado mandato e que segue no mesmo punto no que estaba en xuño de 2019. Mentiría se dixesen que non fan vostedes nada, porque se non fixesen nada non terían batido o récord de facturas irregulares o ano pasado. O problema é o que fan, como o fan, e con que criterios políticos escollen o que fan. Son vostedes un goberno con varias velocidades. Cando lles interesa, aquelas cousas que nas súas propias palabras contribúen a facer desta cidade unha cidade competitiva, meten a velocidade percebeiras. Para o que non lles preocupa, para aquelo que a súa empatía non alcanza, para aquelo que a súa falta de empatía non alcanza a considerar importante, teñen a velocidade presco. Hai outra velocidade aínda peor, que é a velocidade nostián. Pasa que esa técnicamente non se pode considerar velocidade, é o que popularmente coñecemos como punto morto. Esta proposta que traen hoxe, insisto, é sintomática da inacción e da falta de empatía deste goberno ante a situación económica e social. Aínda así, como a Marea Atlántica cree na potestade do goberno municipal para decidir o uso do solo, tamén o criamos no caso de Percebeiras e aínda que poderíamos facelo, non imos obstaculizar que esta suspensión cautelar de licencias saia adiante. Teremos ocasión, supoño, no futuro de decidir e de tomar posición sobre o que finalmente se pretenda incorporar ao pexón para esta parcela. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Partido Popular, señor Deus. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bos días a todos os compañeiros concelleiros, a toda a prensa e a todos os veciños que nos siguen a través de streaming ou aquí presencialmente. El ámbito del L4 Castrillón, según se refleja en la ficha del actual Plan General, es un ámbito de suelo urbano no consolidado con una superficie de 5.478 metros cuadrados. Los objetivos que se fijan en este Plan General es la obtención del suelo necesario para el sistema local de espacios libres que permitan la implantación de aparcamientos en la planta subterránea. El edificio de aparcamientos posibilitará además el ajardinamiento de la cubierta. La obtención de estos suelos se realizará por el sistema de expropiación.
En la ficha se puede comprobar además que hay dos ámbitos diferenciados, uno que tiene frente a la Avenida de Concordia y Rúa José María Hernán Sáiz, que ya ha sido adquirido por parte de este ayuntamiento a través de un acuerdo, y otra parte que es la que nos ocupa, que está en el interior de una manzana con un pequeño frente a la calle Rúa Miramar Castrillón. Se señala que la finalidad de esta tramitación es que en el ámbito del barrio del Castrillón se han producido ciertos hechos que afectan a la necesidad de repensar el destino de diversos sistemas de dotaciones públicas y equipamientos. Se propone, por tanto, como propuesta de acuerdo, la suspensión cautelar de instrumentos de planeamiento, gestión del suelo y licencias en la parcela con frente a esta calle Rúa Miramar Castrillón. Traen este asunto al Pleno, el único asunto de este Pleno, con la misma política que siguen para traer asuntos cada vez que celebramos plenos en este concello, sin consensuar con nadie, sin dar ningún tipo de explicaciones y a la vista de las pocas que han dado se ve que no quieren darnos toda la información. Y estas no son las formas, vuelvo a decírselo, de un gobierno que está en minoría. Presumen de dialogantes, pero el diálogo brilla por su ausencia. Los asuntos salen aprobados en este Pleno porque tienen una oposición responsable en el Partido Popular. Espero que en algún momento reconsideren la forma en la que están haciendo las cosas. La conclusión es que con esta suspensión cautelar en la parcela descrita se pretende estudiar, en el marco de la modificación puntual de la norma zonal 8 de equipamientos, la posible modificación de la calificación urbanística de los espacios de esta parte del LE4 y aún no obtenidos por el Concello de La Coruña, con el fin de determinar qué uso se le da a ese suelo, valorando si se mantendrán los aparcamientos u otros usos más adecuados. En la Comisión de Urbanismo celebrada el pasado lunes se nos transmite que se está realizando un estudio de todo el término municipal para las necesidades de aparcamientos en toda la ciudad, más que necesario a la vista de muchas cosas que están sucediendo. Se nos indica que está en estudio la aplicación a esta parcela de la norma zonal 8 de equipamientos, pero sin definir ni aclarar cuáles son las pretensiones ni los objetivos a alcanzar con este cambio de planeamiento. Me gustaría dejar constancia también que, tal y como se indica en el informe propuesta, los espacios libres, sean públicos o privados, son aquellos espacios que no cumplen con las características para ser considerados como zonas verdes, según el artículo 70 de la Ley del Suelo. El Reglamento de la Ley del Suelo establece también las actuaciones permitidas en estos espacios, entre ellos, sin computar edificabilidad, todas las actuaciones encaminadas a la mejora de accesibilidad de los edificios. Es indispensable, y ya se lo dije este lunes, la coordinación del Departamento de Licencias con el Departamento Jurídico, en el caso de que se estén denegando licencias, asimilando los espacios libres a calificaciones que nada tienen que ver. Porque no sería de recibo que el Concello pudiese variar los usos en unos espacios libres aludiendo al Reglamento de la Ley del Suelo y, sin embargo, se estuviesen perjudicando solicitudes de licencias de particulares. Después del análisis del informe propuesta para esta parcela del L4, en la que se suspende el planeamiento vigente para estudiar una posible modificación puntual, de la que no se ha presentado ningún estudio, alternativa o cualquier objetivo a conseguir, tan solo esa posible acomodación a la norma zonal 8 de equipamientos, pero sin explicación alguna sobre los usos a implantar o su posible destino, creemos que no tenemos información suficiente para valorar la propuesta que traen a este Pleno. Existe, por tanto, una indefinición total sobre este asunto y, por ello, nuestro Grupo del Partido Popular votará en contra. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Pecha a quenda o señor Díaz Villoslada. Sí, grazas. Ben, agradecer con carácter así global aos grupos que van a apoiar esta suspensión. Primeiro, de carácter cautelar. E, en segundo lugar, é unha suspensión que, en relación con unha última consideración que formulou o señor Deus, que evidentemente o obxectivo que ten é precisamente abordar unha suspensión, parar plenamente e analizar cales son os obxectivos desa posible modificación puntual. Evidentemente, nesta fase de traballo, o señor Deus comprenderá que non está formulada esa proposta de modificación puntual, porque senón estaremos falando de outro asunto a traer a este Pleno. Por certo, na Comisión de Urbanismo e de Vivenda do LUNS acreditouse que está toda a información perfectamente acreditada. E en ese sentido, pois corroborar tamén de alguna forma o que comentaba tanto a señora Faraldo como creo que a señora Beira, de que efectivamente estas actuacións poden ser ou entendemos que teñen que ser do interese, e estamos tamén en contacto con eles, lóxicamente, da Asociación de Veciños, primeiro porque onte xa dicía que na Xunta de Goberno Local estábamos a aprobar inicialmente ese cambio de xestión nese API de Antonio Ríos de compensación e cooperación para tratar
de mellorar e urbanizar ese ámbito de conexión tamén vial importante para os veciños, pero tamén esta análise con esta suspensión nos permite facer un análise máis global dese ámbito de planeamento. A mí chamaba a atención algunha das consideracións tamén que se verteron hai un momento de que únicamente traemos temas urbanísticos a este pleno. Bueno, sinceramente, creo que o planeamento urbanístico é dos elementos estratégicos fundamentais para o funcionamento da cidade, para o funcionamento actual e para o funcionamento futuro. Entón, tachar de que se trate os asuntos urbanísticos como cuestión menor é realmente chamativo. Sabemos que estamos nunha cidade que se rexe polo mecanismo dos municipios de gran poboación, a Lei de Bases de Réxime Local establece unha distribución de competencias e o soporose nas cidades acollidas ao título 10 da Lei de Bases teñen unhas competencias a nivel de pleno e as outras competencias se exercen a nivel de xunta de goberno local. E en cada unha das xuntas de goberno local se están aprobando importantes proxectos para levar adiante a cidade, onde mesmo aprobárase o plan director para o Parque de Santa Margarita, que é absolutamente indispensable, ou pusemos a licencia, por decir unha forma, para que se poña a primeira pedra da futura cidade das TIC en Pedralonga. E, efectivamente, señora Beira, temos moitísimos asuntos importantes urbanísticos en marcha, os que estamos a dar, aínda que algún lles interese decir que non, a necesidade, visión e perspectiva tamén da necesaria sostenibilidade, tanto no plan especial M18 de Labañou, a pesar do que digan, tanto na suspensión que acometemos no ámbito da Ría do Burgo, teremos que seguir traballando, e o digo así de claro, no polígono do Parque da Agra. Falaba da situación dos afectados en ofimático e saben perfectamente que fixemos todos os esforzos técnicos e xurídicos para ofrecer unha solución con esa proposta de reversión que foi rexeitada. Eu creo, e así contestamos, que non temos outras opcións de traballo, non hai técnica e legalmente máis opcións de traballo. Se se rexeita esta, pois, non sei, ou se nos aporta algunha idea xenial ou vai ser difícil darlle outro tipo de alternativas a ese punto concreto de conflicto, por decirlo. Señora alcaldesa, porque sí que temos tamén o compromiso de traballar na separata número 2 do catálogo, que en breve traeremos á Comisión Informativa de Urbanismo para o seu análise, e en xeral eu diría, e remato, que proxectos como Intermodal, como Choa, como Cidade das TIC, como a conexión ferroviaria Punta Langosteira, son proxectos importantes no que creo que esta cidade está tendo bastante que ver, tendo en fronte dela a alcaldesa para ser capaz de impulsar os necesarios mecanismos de colaboración interinstitucional. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos á votación. Para a aprobación deste punto se require maioría simple do Pleno. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Grazas. Abstencións? Moitas grazas. Queda aprobado. Segunda parte non resolutiva, control e seguimento da xestión, señor secretario. Toma de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 7.357 do 5 de abril de 2021 a número 10.322 de 2 de maio de 2021. Dos decretos da Alcaldía desde o número 2.454 do 5 de abril de 2021 ao número 3.311 do 30 de abril de 2021. En cumprimento do previsto no artigo 124.4.h da Lei 7/1975 de 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, a dación de conta para a toma de coñecemento antedita, inclui os decretos ditados pola Alcaldía relacionados coa crise provocada pola COVID-19. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Moitas grazas. Pasamos ao debate das mocións. Ben, a primeira das mocións é unha moción conxunta presentada por dona Isabel Faraldo Calvo polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e polo Grupo Municipal da Marea Atlántica, a que existe unha emenda de sustitución presentada polo Grupo Municipal Socialista. Como se trata dunha moción conxunta, o tempo para a súa defensa e debate será de 4 minutos por grupo, iniciando este debate a señora Faraldo. Gracias, señora alcaldesa.
A historia da nosa cidade non se pode ler sen considerar a importancia do porto como eixe vertebrador aos cambios máis importantes na súa fisionomía e como motor económico da cidade. Non se pode ler no presente, nin se poderá ler no futuro. Por iso, a cidadanía non pode ser allea á futura transformación do corazón da Coruña. Por iso, esta transformación centra tanto interese e xenera tanta inquedanza. Por iso, o asociacionismo coruñés, a través dunha morea de asociacións veciñais, culturais, sindicatos, partidos políticos, nos fai transmisores da moción que hoxe vimos a defender non só en nome dos nosos partidos, sino en nome da veciñanza que así nos lo exixe a través destas representacións. E por qué? Pois porque non se desprende claridade nin transparencia co futuro dunha transformación portuaria que vai ser vital para as próximas décadas. Vital en canto a posibilidades económicas, sociais e de infraestructuras. O porto da cidade está chamado a ser un gran motor de riqueza en todo o que ten que ver coa economía do mar e unha oportunidade de novo modelo urbano, pois a liberación de parte dos peiraos interiores pode e debe servir tamén para reordenar a cidade e solucionar, entre outros, os problemas endémicos de mobilidade, vencellados, ademais, á loita contra o desafío climático. Pero o gran nu gordiano está referenciado na débeda portuaria que nos deixou a obra faraónica do vazquismo e como saír dela sin que isto supoña unha hipoteca irreversible materializada na perda de solo público. E aí é donde radica a desconfianza, o medo e as inquietudes ante a nula transparencia da información, a falta de concreción dos datos, lembrar neste punto as dificultades da propia Comisión do Bordo Litoral para ter acceso á documentación para a urbanización dos peiraos de Calvo Sotelo e Batería, presentado polo presidente da Xunta de Galicia o 9 de abril no Pazo de Raxoi, acto no que este Concello estaba representado pola alcaldesa e presidenta deste pleno. A noticia, ademais, da compra dun 51% dos solares por parte da Xunta, unha vez que queden liberados da actividade, é outro motivo de resquemor, vindo de onde vimos e co sufrimento que esta cidade lle supuxo no pasado as políticas especulativas de uns e de outros. Si ben é incuestionable que a débeda é o gran talón de Aquiles do futuro do porto, tamén é certo que isto non pode ser xustificativo para unha perda de espazos públicos que lle pertencen á cidade. E o goberno local está obrigado a liderar unha posición firme ao respecto, exixindo, ali onde concierne, Estado, Goberno Autonómico, Autoridade Portuaria, unha saída que, se non pasa pola condonación en mans do goberno de Sánchez, pase por outras alternativas como as varias veces expostas, un consorcio con aportación de varias administracións, fondos europeos ou outros mecanismos a explorar. A mellora do tráfico marítimo é, ademais, un reto que debe abordar a propia autoridade portuaria, sabendo que para facer competitivo o novo porto exterior, a peza angular é a necesaria conexión ferroviaria e os esforzos que neste sentido son exixibles ao Ministerio de Fomento, sendo aquí tamén as informacións dunha fragilidade abraiante. E ante todo isto, a cidadanía non é allea e debe de estar informada á altura do momento. Por iso, pola nosa parte, imos rexeitar a emenda que presenta o PSOE a esta moción, porque elimina os mecanismos de participación cidadá, consulta popular, asamblea cívica, apoio á manifestación do 30 de maio, nunha especie retorcida de todo para el pueblo, pero sin el pueblo. Isto non vai con nós. En representación, en nome da Comisión Aberta da Defensa do Común e das entidades relacionadas na propia moción, esta moción de hoxe acende unha mecha máis en defensa do Porto da Coruña. Gracias. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beiras. Moitas grazas, señora alcaldesa. Pois ben, o 7 de maio de 2017 celebrouse unha manifestación convocada pola Comisión Aberta en Defensa do Común, apoiada por 70 entidades da comarca e coa participación de máis de 5.000 persoas. O pleno do 6 de marzo de 2017 acordaba apoiar a manifestación convidando á cidadanía a participar da mesma baixo o lema devolución gratuita da Solana e do Hotel Finisterre, todos os peiraos, cárcere e terreos do campo da Estrada, non á venda e privatización da fachada marítima. Basta xa de especulación. Por outra parte, o bando de alcaldía, por un novo horizonte litoral, convidaba as veciñas e veciños a participar da manifestación.
Daquela reclamamos a titularidade e xestión públicas, evitando a privatización dos espazos portuarios, a continuidade no porto interior de usos e actividades portuarias, da economía do mar, da innovación e da integración porto-cidade con equipamentos dotacionais e espazos libres públicos. Do mesmo xeito, entendemos que a actual corporación debe apoiar a convocatoria dunha nova manifestación que percorrerá as rúas da Coruña o 30 de maio en defensa do Porto da Coruña, para reclamar o mantemento da titularidade pública dos terreos portuarios na súa reordenación urbanística, o seu uso con fins productivos, a condonación da débeda da autoridade portuaria pola construción do porto exterior, así como o compromiso de que se vai executar a conexión ferroviaria a Punta Langosteira independentemente de que se concedan ou non para iso os fondos Next Generation. Consideramos que a cidadanía da Coruña ten que ser partícipe, xa que vai ser en quen primeiro repercutan as consecuencias da reordenación dos terreos portuarios. Por iso, o Goberno municipal debe fomentar a transparencia sobre o proceso e a participación da cidadanía no debate portuario. Non abonda con colgar na páxina web municipal o documento encargado á Universidade da Coruña cun formulario para poder enviar unha opinión. Tampouco pode volver producirse unha xestación e sinatura dun convenio a porta pechada sen o coñecemento, o seguimento e o debate público que merece a transformación urbanística máis grande que vai vivir a cidade nos vindeiros anos. Non se pode volver repetir o de 2004. Por iso, non é comprensível que as coruñesas e os coruñeses, mais tampouco nin sequera os grupos políticos da corporación, teñamos acceso a unha proposta da Xunta de Galiza sobre os peiraos que se van desafectar da actividade portuaria. Segundo puidemos coñecer polos medios de comunicación, a Xunta de Galiza propón facerse co 51% dos terreos de Batería e Calvo Sotelo, que lle daría unha maioría nun consorcio ou entidade pública sen diálogo previo. Na proposta tamén se adianta que a intención é favorecer ao máximo o mantemento da titularidade pública dos espazos portuarios, mais tamén abre a posibilidade de que ese obxectivo sexa compatíbel coa necesidade de obter recursos para o financiamento do porto exterior. En definitiva, o que a Xunta de Galiza establece no borrador de acordo escápase dos acordos plenarios aos que temos chegado nos últimos meses e tamén os acordos parlamentarios, xa que fala da compra de terreos por parte das administracións públicas e de obter recursos para o financiamento do porto exterior, ou sexa, da venda de terreos portuarios para aliviar a débeda contraída pola construción de Punta Langosteira. Nada de condonación da débeda ou fórmula equivalente e nada de consorcio ou ente público para a xestión dos terreos portuarios. E se cadra o máis grave de todo isto é que o Goberno local até este luns non se tivese posicionado sobre esta proposta do Goberno galego. As coruñesas e os coruñeses non soubemos até este luns e non sabemos aínda se o Concello está disposto a mercar terreos portuarios como propón a Xunta de Galiza, a renunciar a liderar a constitución do consorcio ou ente público ou a condonación da débeda da autoridade portuaria pola construción do porto exterior. Porque segue traendo a mesma emenda unha e outra vez fronte ás propostas da oposición sen ter en conta as novidades que van acontecendo como se non tivesen lugar propostas da Xunta de Galiza ou as mesmas propostas que vai lanzando o propio Goberno municipal. Esta corporación non pode permanecer inmutável e repetir unha e outra vez os mesmos acordos cando o que está acontecendo aí fora son cousas distintas. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora García. Gracias. Moi bo día a todas e a todos. Permítanme que empece cunha obviedade. O futuro dos peiraos interiores é a maior transformación urbana que se vai abordar nas vindeiras décadas e, polo tanto, é a decisión máis trascendente que se vai tomar neste mandato.
A reordenación dos peiraos vai definir para ben ou para mal, con acerto ou con desacerto, o noso xeito de vivir nesta cidade. Vai definir tamén moitas posibilidades ou falta de posibilidades de desenvolvemento económico na Coruña nun momento de crise e posibilidades tamén de creación de emprego. Vai definir ou non a dotación de espazos, de servizos, de equipamentos a barrios que agora mesmo son deficitarios. Vai definir tamén o noso xeito de desplazarnos pola área metropolitana. Condicionará a capacidade da Coruña de adaptarse á emerxencia climática. Condicionará tamén a nosa memoria e a nosa cidade, a nosa identidade como cidade atlántica. Definirá tamén o dereito á cidade dos veciños e veciñas da Coruña e o seu dereito a relacionarse co mar. Esta decisión vai trascender este mandato, señora Rei, pero vai trascender tamén a nosa xeración e as seguintes xeracións que veñen detrás de nós. E malia a relevancia e a dificultade deste proceso, o goberno da señora Rei vai en solitario a negociar o futuro dos peiraos. Non o fixo así o alcalde Xulio Ferreiro, que, como todos e todas sabemos, se empeñou unha e outra vez en traer a este salón de plenos o debate sobre o futuro dos peiraos. E non só a este salón de plenos, senón ao Salón de Plenos da Deputación da Coruña, ao Parlamento de Galicia, e con moito esforzo e moita perseverancia se acadou, por fin, o consenso e a unanimidade sobre que había que revisar os convenios de 2004 e había que condonar a débeda da autoridade portuaria. Por suposto que nin Xulio Ferreiro nin o Goberno da Marea Atlántica estaba soa. Debíamos a esa cidadanía que nun acto de disidencia ante aquel consenso en 2004 pelexou dende o primeiro momento por evitar esa condena urbanística do Porto que os destinaba ao pelotazo e á especulación. Agora chegou por fin o momento de revisar os convenios e o goberno da señora Rei vai por libre. Renega do feito ata aquí. Agora acontece o histórico, antes era nada. Mais teñan cuidado, non vai a ser que pasen a historia por ser o goberno que vendeu os peiraos para destinalos á especulación. A alcaldesa non conta cos membros da corporación cando negocia o futuro dos peiraos. Boa proba é o que se dixo aquí xa que se nos denega información incluso na comisión de pleno, algo nunca visto. A señora Rei non conta tampouco co apoio do Estado e para a mostra un botón. Só temos que remitirnos ás visitas mutuas de Feijóo e de Ábalos. Feijóo moito máis interesado nas mocións de censura de Murcia e as liderados internos do Partido Popular que nas necesidades da Coruña e da Xunta de Galicia. Por ese motivo, só foi capaz de ofrecer a solicitude de fondos europeos para o tren a Langosteira e nos decimos, só faltaba que o único porto do Estado xunto con Motrils en Tren non solicite os fondos europeos. O talante de Portos del Estado non é moito mellor que o do ministro Ábalos e despois de pagar 40 millóns de euros en intereses do crédito, só lle falta ao presidente de Portos del Estado vir aquí a chamarnos vagos e maleantes. Só lle faltou iso, porque en realidade deu un portazo absolutamente estruendoso a condonación da débeda como si se fixo en Valencia. E é que Galicia non é Valencia. En Valencia, as forzas políticas propias de Valencia atoparon unha solución política a un problema que parecía irresoluble, que era a débeda da Marina de Valencia. Da Xunta, señora Rei, recoméndolle que non se fíe moito, porque hoxe vota no Parlamento pola condonación da débeda e ao día seguinte propón un negocio estelar, para eles, por suposto, o de mercar o 51% dos peiraos de Calvo Sotelo e Batería para facerse co control dunha zona privilexiada da cidade, a do centro, os peiraos centrais da fachada marítima. A precio de saldo, pague 2 portos, leve 2 portos pagando un. Pero que hoxe, ademais de esa soidade institucional, a alcaldesa se distancia tamén da cidadanía e o Partido Socialista propón unha emenda que xa vou acabando os acordos da moción presentada pola Comisión Aberta en Defensa do Común e máis de 40 entidades que lle están a pedir ao goberno da señora Rei que se comprometa coa cidade e co porto. Xa non é só que a cidadanía, señora Rei, lle poda axudar a defender o interese xeral, a axudar a soster e a legitimar diante de outras administracións que veñen a Coruña a facer caixa, e o estamos vendo todos e todas. E que, ademais, esa cidadanía que loitou incesablemente dende 2004 para eliminar a condena urbanística dos peiraos interiores merece respeto, merece que se lle escoite e merece apoio.
ten unha responsabilidade enorme, señora Rei. Esquézase das fotos e pense no interese xeral. Moitas grazas, señora García. Polo Partido Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. Buenos días a todos. Bueno, antes de nada, decirle a la señora García que, claro, es que en Valencia gobierna el Partido Socialista y en Galicia gobierna el Partido Popular. Esa es la única diferencia que existe para no condenar. Otra moción más. Yo pensaba leer mi intervención, coger el acta del pleno de hace un mes y leerla, pero bueno, después de las declaraciones de la alcaldesa de ayer, no lo voy a hacer, porque ayer dejó muy clara su postura. No piensa hacer nada, absolutamente nada, en los 2 años que quedan. Simplemente fotos y reuniones para seguir retrasando y que pase el tiempo. Presentan una enmienda al Partido Socialista que votaremos a favor, igual que hicimos en el pleno del 3 de diciembre de 2020 y el mes pasado, porque consiste en volver a aprobar la misma moción y nosotros no vamos a cambiar nuestra postura. En concreto, vamos a votar a favor, una vez más, de que el Estado se comprometa a condonar la deuda o conceder ayuda equivalente. Solamente tienen que llamar al ministro y que condone la deuda, no presentar enmiendas. La alcaldesa sigue sin concretar nada. Es más, rechaza la única propuesta que tiene encima de la mesa, cuantificada, y que es la de la Xunta de Galicia. Y además la rechaza sola, haciendo declaraciones mientras estaba celebrando una reunión de trabajo interadministrativa que ella misma convocó. Eso no es precisamente lealtad institucional, señora Rey. Lo mínimo era esperar a que terminase la reunión que usted misma convocó y hacer unas declaraciones. La Xunta de Galicia es la única administración que ha planteado con fondos y plazos la única propuesta firme que hasta ahora hay, aportando más de 20 millones de euros para garantizar el uso y la titularidad pública de los terrenos y su disfrute para los ciudadanos, algo de lo que se olvida. Tuvo que ser Feijóo quien consiguió el tren al puerto exterior tras reunirse con el ministro Ábalos. Ahora a ver si es verdad que licitan la obra después del verano. Y es de nuevo Feijóo el único que muestra su compromiso firme y por escrito con el puerto y la ciudad, como ya hizo con el CHOAC o la Intermodal, frente a una alcaldesa que no logra avances y no hace propuestas. Lamentamos que la alcaldesa Inés Rey rechace la propuesta de la Xunta y vuelva a la actitud de bloqueo para el desarrollo de los terrenos del puerto. La alcaldesa continúa con su política de reuniones en las que no se avanza, como la de ayer o la del 23F, al contrario, se retrocede y se opone a la única propuesta que hay, que es la de la Xunta, sin ofrecer ninguna alternativa, porque si la rechaza y propone una alternativa sería más comprensible. Es más, ayer tuvo que sacar del cajón del olvido el plan director de Santa Margarita elaborado en 2013-14, no recuerdo bien, por el Partido Popular, porque del puerto no tenía más que decir, solamente rechazar la única propuesta. ¿Cómo piensan avanzar en la transformación de los muelles sin que nadie ponga un euro? Porque sí, todo público, pero las administraciones tendrán que pagar y poner dinero para ese ente público. ¿Qué opciones propone? ¿Cómo se va a financiar las obras de urbanización? En estas condiciones, ¿qué sentido tiene elaborar un plan director de transformación urbanística si no hay financiación y la que hay, la de la Xunta, la rechaza? Señora Rey, ¿para qué encargó un estudio a la universidad si no quiere hacer nada? Yo no lo entiendo. ¿Qué es eso de que el puerto no está en venta? Claro que no está en venta. La Xunta es una administración pública que ofrece aportar 20 millones a un ente público que se tiene que crear. ¿Qué van a ofrecer las demás administraciones? ¿Para qué convocan una reunión? La convoca usted misma, si ya decide lo que se va a hacer y lo que no se va a hacer en el puerto. Sin más explicaciones. El colmo es que diga que hay que seguir la hoja de ruta. ¿Qué hoja de ruta? La del bloqueo. Dice que toca abrir el puerto a la ciudad en Batería y Calvo Sotelo. Eso ya lo está haciendo la autoridad portuaria, que, por cierto, es la titularidad de los terrenos, que son públicos. Pero hay que urbanizar y eso cuesta dinero. Lo va a poner el ayuntamiento, la Diputación. No sé qué pinta la Diputación, porque ya ha dicho el presidente que no, también quiere la foto. Que ponga dinero también. El Estado, que pague el Estado la deuda y ya se acabó el problema. ¿En qué proporción va a participar cada administración? Porque está bien decir que la Xunta no tenga el 51%, pero hagan una contrapropuesta. Que ponga el Estado el dinero. Lo tienen que poner solo los coruñeses. Es que yo no entiendo nada. Lo que tienen que hacer el resto de administraciones es presentar su propuesta, pero con contenido, no una hoja en blanco, y buscar titulares y fotos.
Señora Rey, ayer dijo que el puerto es de los coruñeses. Totalmente de acuerdo. Claro que es de los coruñeses, faltaría más. Pero el puerto no es de Inés Rey. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Termina o debate o señor Díaz Villoslada. Sí, teñan a seguridade de que en este tema crucial para o futuro e para o presente, pero sobre todo para o futuro da cidade, imos avanzar desde o Goberno municipal, como estamos avanzando con outros grandes proxectos que citaba, co Chuac, co Intermodal, con Santa Lucía, etcétera, etcétera, etcétera. Non teñan dúbida, o que pasa é que non imos caer en precipitacións interesadas. Está claro que estamos en un momento social de máxima polarización política das posicións, incluso de patrimonialización das posicións, como ahora tería ocasión, aínda que brevemente, de comentar, pero en este momento de máxima polarización, tamén no tema do Porto, eu creo que, e a cidadanía, eu creo que así o entenderá, o Goberno municipal ten a obriga de marcar un rumbo coa máxima responsabilidade. Porque e diríxome aos grupos que suscriben esta moción conxunta. A defensa do Porto non é patrimonio de algúns. É un interese unánimemente compartido pola cidadanía, estea ou non integrada en grupos ou plataformas. É un interese unánime, ademais, deste pleno. E así están nos distintos acordos tomados. Por iso presentamos, evidentemente, a mesma idéntica emenda que presentamos no pasado mes de abril. Por qué? Para preservar e consolidar a unanimidade plenaria. Non aceptamos, polo tanto, mocións parciais que tratan de patrimonializar o interese común na relación Porto-Cidade. Esta moción, como podemos ver, conxunta, só recolle parcialmente e de forma interesada os acordos plenarios unánimes, nomeadamente o último do 3 de decembro, señora García, a proposta da Marea Atlántica, que fora obxecto de emendas e de transaccións que deron lugar a un posicionamento unánime deste pleno. Se esta moción se presenta sesgando os acordos plenarios unánimes realmente só para pedir o salón de plenos e un apoio, unha manifestación para o día 30, para tal fin están previstos os necesarios mecanismos de participación cidadá nos regulamentos orgánicos, tanto no orgánico como no propio regulamento de participación. Ese é o marco institucional que existe. O marco institucional e o marco de relacións cos veciños e coas veciñas. Outra cousa que se trate de desbordar, efectivamente, pero iso non pode sesgar os acordos plenarios unánimes, porque, iso temos dito moitas veces, hai que pasar das musas ao teatro, hai que encarar os problemas, pero, por outra parte, temos a posición actual da Xunta de Galicia que tamén está a polarizar, porque tamén está a facer unha formulación patrimonializadora das solucións para o Porto que en este momento tampouco podemos admitir polas presas. Non sei que presas hai en facer unha planificación urbana de futuro, señora Gallego. De verdade, dígallo a Xunta de Galicia. Estamos ante un reto tan importante que é compatible abordar aperturas en zona 1, en Batería Calvo Sotelo, iso é perfectamente compatible. E o podemos facer conxuntamente Concello e Autoridade Portuaria, como vimos xestionando o bordo portuario durante todos estes anos, iso é perfectamente compatible con facer unha planificación urbana de medio e longo plazo e non de repente chegar aquí, poñer 26 millóns de euros, decir que se quedan co 51% de que antes haberá que facer esa planificación urbana, antes haberá que decidir como conformar ese ente instrumental, haberá que decidir que naturaleza xurídica ten que ter, haberá que decidir que porcentaxe aporta cada administración, pero non se trata de vir aquí a comprar ese espacio de repente. Porque nós, poñendo máis de 20 millóns para a ampliación do Chuac, non estamos buscando un símil grueso, non estamos pretendendo quedar coa xestión, xa non digo coa titularidade, do 51% do sistema sanitario hospitalario da Coruña. É dicir, hai que poñer, eu creo que as cousas nos seus sitios. Supoño que unha visión a da Xunta de Galicia, como en tantos temas, pouco urbana, e incluso podría decir certamente caciquil, que decir, unha certa prepotencia a hora de chegar aquí co talonario. Eu creo que hai que facer un traballo de corto plazo
E remato, señora alcaldesa, pero hai que facer un traballo de medio e de longo plazo de unha auténtica planificación urbana responsable. E esa é a posición que vai tomar e que está tomando o Goberno municipal nesta cuestión tan relevante para o noso futuro. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Remata aquí o debate desta moción. Dado que non se aceptou a emenda, vaise proceder á votación da emenda. En primeiro lugar, de non prosperar esta, se votaría a moción. Votos a favor da emenda? Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Abstencións? Ben, pois queda aprobada a emenda. Pasamos xa ás mocións de dona Isabel Faraldo Calvo. A seguinte delas, a que hai unha emenda de sustitución do Partido Popular. 3 minutos, señora Faraldo. Graciñas. Nas últimas datas producíronse unha serie de ameazas graves en forma de cartas a representantes políticas de diferentes formacións, tanto en activo como fora da primeira liña política, e tamén a representantes institucionais como a directora da Garda Civil. Poderían caber dúas opcións ante estes feitos: deixar actuar a xustiza sempre e pasar páxina, ou deixar actuar a xustiza, tamén sempre, pero paralelamente lanzar un berro de rexeitamento ante estes sucesos ou calquera outros desta índole. Pasar páxina, cando se pronuncia a xustiza, ten un risco enorme para a saúde da nosa democracia, que é interiorizar como parte do xogo político unhas deleznables prácticas de cuya gravedade ningún demócrata duda, por inaceptables nun Estado democrático como o noso, por moito que se teña que seguir traballando para unha completa normalidade democrática. Porque son precisamente estes sucesos, entre outros, os que delatan que a non aceptación do rival político, as difamacións e moito máis aínda, cruzar a liña vermella das ameazas, ten que facer que intensifiquemos en cada rincón, en cada espazo que ocupemos, a condea ante todas estas formas de violencia que tratan de impoñer a sinrazón contra a razón. Espero que ningún grupo teña non só o mal gusto, sino a ruindade de utilizar o latiguillo facilón e torpe de colocarnos en defensa de ningunha forma de violencia, pois sendo como son a primeira en intervir, non tería a posibilidade de réplica para demostrar unha e mil veces a nosa enérxica condena e a firme defensa da democracia e o pluralismo político. Sirva esta moción como exemplo inequívoco, así como as múltiples manifestacións nese sentido feitas por diferentes responsables e cargos de Podemos. Hoxe mesmo vemos de presentar na Comisaría do Congreso unha denuncia ante unha ameaza sufrida por Podemos a Coruña e os seus representantes, tanto o diputado Antón Gómez Reino como esta concelleira, como os compañeiros de Podemos Coruña, por un tuitero que nos amenaza de morte. Hoxe, unha vez máis, traemos aquí esta moción de rexeitamento sen excusas nin paliativos, de quen non sexa capaz de defender o seu ideario sin promover o odio ou a agresión aos principios básicos de convivencia, aos dereitos fundamentales recollidos na Constitución e aos dereitos das persoas recollidas na Declaración Universal dos Dereitos Humanos. Vou aceptar a moción do PP porque encaixa perfectamente. Gracias. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Como é habitual na primeira intervención, quero saudar en primeiro lugar o público que está seguindo este pleno, sexa de xeito presencial ou a través de streaming, as traballadoras e traballadores do Concello, as traballadoras e traballadores da prensa e os membros da corporación. Entrando en materia, o BNG pensa que non hai que frivolizar coas ameazas a responsáveis e representantes políticos. Estamos ante feitos moi graves. A persoa ou persoas que fixeron os envíos aos que se fai alusión nesta moción teñen acceso a munición e, por tanto, presumiblemente tamén teñen acceso a armas. Por iso parecenos reprobável que non se condeasen con rotundidade estes feitos dende o principio e mesmo houbese quen se sementase dúbidas respecto da veracidade dos mesmos, pero ademais non son feitos illados, hai precedentes.
ataques con artefactos explosivos a sedes de partidos, a difusión dun vídeo dun taxista exmilitar disparando a albos co rostros de Pedro Sánchez e Pablo Iglesias, os comentarios nun chat de WhatsApp de militares retirados dicindo cousas como que isto se soluciona fusilando a 26 millóns de fillos de puta ou bombardeando Cataluña, e mesmo poderíamos citar os berros de Aporellos para despedir aos policías enviados a Cataluña ou o manifesto enviado ao xefe do Estado por un grupo de militares retirados no que pouco menos que o animaban a encabezar un golpe contra o goberno. Cal é a diferenza respecto a hai uns anos? A diferenza é que hoxe, dende as institucións, hai quen está criando o caldo de cultivo para que emerxan este tipo de comportamentos. Por exemplo, ninguén até hai ben pouco pensaría que sería posible o asalto ao Capitolio, até que chegou un señor chamado Donald Trump que se dedicou a xitar os baixos instintos do fascismo subxacente nun sector da sociedade. E no Estado español, hoxe en día, hai quen se adica a blanquear e darlle carta de normalidade á dereita máis extrema, máis ultra. Miren, hai un coñecido poema que moitos atribúen a Bertolt Brecht, aínda que en realidade foi escrito polo pastor luterano Martin Niemöller. Este poema, como saberán, di o seguinte: primeiro viñeron polos comunistas e eu non dixen nada porque eu non era comunista. Logo viñeron polos sindicalistas e eu non dixen nada porque eu non era sindicalista. Logo viñeron polos xudeus e eu non dixen nada porque eu non era xudeu. Logo viñeron por min e non quedou ninguén para falar por min. Por iso, nós pensamos que hai que falar, que non hai que dar a calada por resposta. Non se pode calar se non se quere engordar o fascismo. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego votará a favor desta moción. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Lema. Ben, moitas grazas. En primeiro lugar, saudar os presentes, especialmente os traballadores da refinería de Repsol que iniciaron onte un encerro en protesta por este ERTE que queríamos o primeiro de todo este pleno. Nos, por suposto, imos tamén apoiar o contido desta moción, faltaría máis, e hai moitísimas cousas que pasaron na campaña madrileña que nos desagradaron e chamaron moito a nosa atención. Chámanos a atención que se está normalizando absolutamente o discurso do odio. Chámanos moitísimo a atención. Aquí hai forzas políticas que exhiben na súa acción electoral, na súa propaganda, cuestións que son evidentemente xenófobas, que atacan directamente a colectivos vulnerables. A nos asómbranos esta espiral e este consentimento e esta equidistancia que está habendo con estas forzas que fan un uso evidente do odio como ferramenta política. Eu creo que tamén isto convida a unha reflexión non só desde o ámbito político, senón tamén, por suposto, desde o ámbito legal. Ao mellor hai que darlle unha volta á tipificación do delito de odio. Ao mellor hai cuestións que non son admisibles en democracia. Penso que non. Penso que non. Esa criminalización dos menas, da emigración, da xenofobia como unha ferramenta para o debate político, eso, desde logo, non creo que forme parte, que debera formar parte daquelas opcións que asimilamos ao xogo democrático. Non, para nada, para nada. Digo isto, pero hai outras cuestións que tamén poden entrar dentro desa tipificación do discurso ou do delito de odio. O emprego sistemático que se leva facendo para justificar a aparición e o discurso da extrema dereita co que sucede cos vascos, co que sucede cos cataláns, co que sucede cos comunistas. Parece que todo iso justifica que as forzas que empreguen esa retórica, unha retórica que despois pasa o que pasa, efectivamente, e ninguén se fai responsable, pero quen sementa todos os días en foros radiofónicos e tamén noutros foros este tipo de discursos de odio. O mellor, realmente, habría que darlle a esta moción, ainda que este sexa un foro máis modesto, non debe ter esa capacidade, pois habría que levar o debate a que cuestións consideramos nós que son delito de odio, porque son realmente o que finalmente acaba, de alguma maneira, tendo os efectos que se describen nesta moción. Facía
referencia o compañeiro Jorquera a cuestión do acontecido con Trump nos Estados Unidos. É evidente que estamos asistindo a un resurdir de discursos e prácticas de ultradereita que non son identificadas e denunciadas como tal. E ante os cales non caben justificación, pero, por suposto, non cabe tampouco equidistancia ninguna. Eu creo que a mí tamén me sorprende moitas veces como se tenta branquear ou banalizar este tipo de contidos e este tipo de discursos que son absolutamente inadmisibles. E máis, diría ainda eu, nun país como este que ten a historia que ten. E que somos o segundo país do mundo tras Cambodia con máis persoas soterradas en fosas común, co cal forma parte, incluso se se quere, do agravante dese tipo de situacións. Neste país deberíamos ser aínda moito máis... Ese remato, alcaldesa, disculpe, de que hai certos discursos que non son admisibles. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. No podemos estar más de acuerdo con el contenido de su moción. Condenar todas las formas de violencia y amenazas a representantes políticos de todos los partidos. Hemos presentado una enmienda eliminando la palabra recientemente porque para nosotros la violencia no tiene plazos. Hace muchos años que políticos del Partido Socialista y del Partido Popular fundamentalmente sufren la violencia. Ustedes acaban de llegar y ahora que les afecta, pues claro, les molesta, pero antes no se les oía y al BNG tampoco. Y no simplemente amenazas, sino que muchos han sido asesinados, como ya dije. Podemos y BNG, igual uno que otro, apoyan a Otegi en las elecciones, al hombre de paz, Ana Pontón compartiendo cartel, es el hombre de paz. Nosotros condenamos ataques a sedes de todos los partidos, escraches. Si han sufrido amenazas esta mañana, no lo sé, por supuestísimo. A Podemos los escraches les parecían jarabe democrático, amenazas, todo tipo de violencia, hasta que los escraches se fueron contra ustedes. Y a quienes incitan a ellas de un extremo y del contrario, todos. No se puede justificar nunca la violencia, en ningún caso. Pero Podemos presenta esta moción que hasta, si no fuese un tema tan grave, parecería cómico. La policía detuvo hace unos días a 2 empleados de Podemos, 2 escoltas de Pablo Iglesias por agredir presuntamente a agentes de la policía en Vallecas. El diputado Alberto Rodríguez está acusado por patear a un policía. Isa Serra, portavoz en la Asamblea de Madrid, condenada por atentado a la autoridad y el delito de lesiones. Eso no es violencia. Ayer mismo el señor Monedero: amanece la democracia muy golpeada en Madrid. Acepten las urnas, por favor. Hay riesgo de que se nos incendie el país. ¿Qué le parece? No me da pena un tiro en la nuca, Pepero, o me da pena un tiro en tu nuca, socialista. Prefiero grapos que guapos. Mi hermano entra en la sede del PP gritando Gora ETA. A mí no me venden el cuento de quiénes son los malos. Solo pienso en matarlos. Merece que explote el coche de Pachi López, que alguien clave un piolete en la cabeza de José Bono. Pena de muerte ya a las infantas patéticas. ¿Le suena? Igual si se lo digo rapeando le suena más. A esto le llaman ustedes, Podemos y BNG, libertad de expresión, y lo apoyaron públicamente. Incluso se negaron a condenar la violencia en las calles cuando detuvieron al famoso rapero, y tantas veces que se negaron a condenar la violencia. Pablo Iglesias, en 2015, campaña electoral, cuando a Rajoy le agredieron. No podemos permitir que un incidente como este manche la fiesta de la democracia. Literal, es que la hemeroteca... Podemos tiene poca historia, pero tiene mucha hemeroteca. Pablo Iglesias en 2019 hablando de amenazas que había recibido. No me gusta hablar de eso por 2 razones. Primero, si hablas de las amenazas que recibes, estás engrandeciendo al que amenaza. Y el que amenaza normalmente es un mierda al que no hay que darle publicidad. Y el rollo victimista, ¡ay, que me han amenazado! Pues mira, ha habido gente que se ha jugado la vida y que lo ha pasado muy mal. Y yo voy con escolta. Yo no tengo derecho a quejarme ni a lloriquear en cuántas amenazas de muerte recibo. Señora Faraldo, muy poca historia, pero mucha hemeroteca. El anterior alcalde, Xulio Ferreiro, le pasó lo mismo que a usted. Recibió una amenaza en Twitter y decidió denunciar. Por supuesto que lo condenamos todos. A mí, en una radio comunitaria, universitaria, que todos conocen, entre otras muchas barbaridades, llegaron a decir: yo a Rosa Gallego la podría abrir en canal, su alma, y esparcir sus trozos de mierda que haya dentro de su alma. Yo decidí no denunciar. Ni un minuto de gloria, una decisión personal.
pero seguramente que si lo llego a hacer ustedes dirían que es libertad de expresión. Por supuesto que las amenazas recibidas estos días por políticos son inaceptables y condenables y la policía hará su trabajo, para eso está. Lo que también es cierto es que ninguno de los políticos que las recibió las usó para sacar rédito político, excepto Pablo Iglesias. Ir de víctima no da votos, quedó demostrado en Madrid. Condenamos, por supuesto, todos los ataques, vamos a votar a favor, por supuestísimo, pero acepten los resultados de las urnas. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Polo Grupo Socialista, señor Laje. Moitas grazas. Bo día a todas e a todos. Grazas, señora alcaldesa. Con respecto á emenda que presenta o Partido Popular, decir que a compartimos, como non pode ser de outro xeito, e que votaremos a favor da mesma e tamén da iniciativa que formula Isabel Faraldo, como representante de Podemos, como concelleira non adscrita. Si está moi ben o que decía o señor Jorquera e o poema o podemos compartir e suscribir. Podíase empezar dicindo viñeron polos do Partido Socialista primeiro, despois viñeron polos do Partido Popular, continuaron cos de Ciudadanos, que aínda están, por ahora. E claro, poden chegar aos que nunca condenaron o terrorismo de ETA, por exemplo. Por exemplo. Claro, traer aquí esta moción está moi ben, señora Faraldo, pero vostedes, dado que veñen ao pleno do Concello da Coruña a facer debates propios das cámaras legislativas, porque é así, está moi ben, cada un que reflexione sobre se os asuntos de interese, é dicir, debe de estar a facelo bastante ben a nosa alcaldesa, despois non lles gusta que eu fale da nosa alcaldesa, pero claro, é a prova evidente cando nos poñemos a discutir das cartas con balas ou con outro tipo de artiluxios e amenazas. Si é fácil compartir, pero benvidos. Eu teño que decir, señora Gallego, que comparto boa parte do que ten exposto e non me doen prendas a hora de decirlo, porque creo que é o que compartimos, me atrevo a decir, máis do 80% da poboación. E digo isto porque, ao final, estamos en Galicia, onde, por sorte, o sentidiño ten triunfado, e as posicións extremas pois están ali onde a mí particularmente me gusta que estén, que é na irrelevancia, por sorte. Porque, cando se xustificaba por parte dos que viñan a inventar a roda, que, repito, que xa estaba inventada, se xustificaba os escraches, a incitación á violencia. Que é a incitación ao odio? Perseguir a representantes políticos cos seus fillos ao lado? Ou é que descubriron en Galapagar o que é a incitación ao odio? Descubriron despois, non antes. Claro, pero que eu recordo que había que botar abaixo un réxime do 78 bien aventurado, a maior etapa de éxito en términos económicos e de igualdade nun país, o que trouxo consigo o denominado por vostede réxime do 78. Benvido, que temos unha Constitución que dure moito tempo que as modificacións que haxa que facer. Claro que recordar os escraches a Soraya Sáez de Santa María, a apología do terrorismo e da violencia de un fenómeno rapero ao que vostedes se poñían de perfil, cando incitaba que había que voarlle o coche a Pachi López ou darlle un tiro na nuca a alguén do Partido Popular. Sí, que creo que o Partido Popular teño todas as diferencias do mundo. Pero o que non vou nunca é a poñerme de perfil, e os socialistas non imos a poñernos nunca de perfil diante de situacións de violencia. Por certo, co terrorismo de ETA, durante moitos anos neste país, houve moitos silencios. E houve militares, guardias civiles, personas e familias. E digo isto, señora Faraldo, porque quen dirixe a súa organización en Galicia, o señor Gómez Reino, firmaba manifestos de apoio a presos terroristas. Pero de que nos veñen a falar? Xa está ben de tanta hipocresía. Hai que condenar a violencia sempre. Eu podo discutir co señor Martínez, que o teño aquí detrás,
Pero se hai alguén que mañán lle fai unha agresión ou incita a violencia contra o señor Martínez, eu sería o primeiro en poñerme diante. Porque iso é o que temos que facer os demócratas. Eso é o que facemos os demócratas. Non en función da coyuntura. Non é recientemente. Non é recientemente. Desde que hai democracia en España, leva habendo violencia. E hai que condenala, e hai que poñerse diante. Sesan do Partido Popular, da Marea Atlántica, do Partido Socialista ou de calquera forza política, incluso aquelas ás que combatimos. Por lo tanto, a favor sí, pero con memoria, con memoria. E xa está ben de tanta hipocresía, porque viñeron no ano 14 a decir que éramos todos lo peor, pero 7 anos despois non teñen aportado absolutamente nada. Teñen aportado Ten que rematar, señor Laje. violencia verbal. Violencia verbal, eso é o que teñen aportado. Nada máis. E, por certo, unha sociedade é moito mellor cantas menos posicións extremas haxa. E eu non creo que teñan aportado nada. Nada máis. Moitas grazas, señor Laje. A propoñente aceptou a emenda presentada polo Partido Popular, polo tanto, vaise votar a moción coa emenda de supresión que elimina esa palabra. Votos a favor da mesma? Moitas grazas, queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción, presentada pola concelleira non adscrita, sobre seguridade vial na estrada de Ronda Camilo José Cela. Non constan enmendas á mesma. Gracias, señora alcaldesa. Sabía eu que era inevitable caer en algunhas ruindades que falaremos posteriormente deste pleno delas, pero desde logo que ninguén nos coloque al lado de ningunha violencia, señor Laje, señora Gallego, al lado de ningunha violencia. Outra cousa é explicala, outra cousa é falar dela, e outra cousa é confundir. Outra cousa é confundir jarabe democrático con veneno democrático. Cando se fai un escrache, se fai por unha reivindicación. Cando se acosa unha familia durante un ano, eso é veneno democrático. En todo caso, señor Laje, lles molestou moito a nosa presencia, porque lles molestou moito a impugnación de algunhas cousas que xa falemos noutro momento, porque agora o que teño que defender... Perdón, señor Laje, por favor, non ten a palabra. Gracias por invadir o meu tempo, señor Laje. En todo caso, vou ao que teño que ir, que a defender unha moción en nome de Asociación de Veciños da Plataforma do barrio de As Flores e do Mato Grande. Bueno, existe nesta zona unha avenida que é a Ronda Camilo José Cela. Nesta barriada con carencias, falo do barrio das Flores, con carencias que xa se elevaron a este pleno nalgúnha ocasión desde que como concelleira aterrei en el, pero traemos neste momento unha situación moi concreta, focalizada nunha das vías do barrio con un gran movimento de tráfico rodado, pero sobre todo de tráfico pesado. É a estrada da Ronda de Camilo José Cela, con denominación AC10, unha estrada de casi 3 kilómetros que conecta o Porto da Coruña coa avenida Alfonso Molina. Ten na actualidade un límite de 50 kilómetros, en algún carril baixa hasta os 30. Pero xusto nesa parte da estrada na que se desenvolve entre os dous barrios, o barrio das Flores e Mato Grande, é onde se dan as situacións que a continuación expoño. Hai gran afluencia de tráfico, sobre todo, insisto, de tráfico pesado, camións ríxidos, articulados, trailers, que ademais na súa maioría levan carga pesada, ferros, maquinaria, que é susceptible de dificultar o frenado en caso de necesidade, sendo un punto onde ademais deronse e se dan non poucos accidentes. En xuño, por recordar os últimos, en xuño do 2020 volcaba un camión, en xaneiro deste ano outro siniestro con 2 vehículos involucrados, e no mes de marzo reciente, no mes de marzo pasado, outro vehículo estrelábase contra un muro invadindo a beirarrúa. Beirarrúas, ademais, pequenas, estreitas, baixas con respecto á estrada, dificultando o paso das persoas viandantes e o paso das persoas con cadeiras de rodas, con sillas de bebés. Si ben é certo que non parece doado o ensanchamento, sí que deberían de valorarse outras opcións, tal como pide a veciñanza tamén do barrio de Mato Grande, ante a grave peligrosidade que toda a ronda supón para as persoas que transitan por ela.
Recordar, además, que este punto da estrada é de obrigado paso para as veciñas que, por exemplo, acabo xa, que van ao centro de saúde, que van á residencia de menores, que van ás escolas, que van ás garderías, etc. Por todo isto, instamos, a través desta moción, na procura dun compromiso do Ministerio de Fomento para a instalación de elementos que diminúan ou reduzan o risco dos viandantes. Moitas grazas. Grazas, señora Fraldo. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera, ten a palabra. Grazas, señor presidente. Por respecto ao grupo propoñente, vou intentar non desviarme do tema e, polo tanto, non vou a entrar a comentar con quen comparte cartaz dirixentes do Partido Popular, comparten cartaz ou comparten iate. Non vou entrar a comentar esas cuestións. Ben, e con respecto ao que manifestou o señor Laxe Tuñas, simplemente asaltoume unha dúbida. Estou eu confundido ou no Estado hai un goberno de coalición entre o Partido Socialista e Podemos? Asaltoume esa dúbida, nada máis. Dito isto, a cuestión que agora se debate xa foi suscitada polo BNG no pleno do 8 de abril, no que presentamos unha moción relativa ao barrio das Flores. Naquela moción, aprobada por unanimidade, incluíase un punto que dicía textualmente o seguinte: mellora da separación do tránsito rodado e peonil en todo o barrio, con tal obxecto de mandar do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana, titular da estrada AC10, a adopción de medidas para colmar o tráfico e incrementar a seguranza dos peóns na devandita vía. Ben, posiblemente a AC10 é unha estrada mal diseñada dende o principio e debeu pensarse noutra solución a hora de crear un novo acceso ao porto. Trátase dunha estrada que discorre no medio de dous barrios moi populosos, como son o barrio das Flores e Mato Grande, dificultando a relación entre eles e acentuando o illamento de Mato Grande, un barrio bordeado por unha banda pola AC10 e pola outra pola AC11, a avenida Alfonso Molina. A AC10 é, ademais, unha estrada cunha alta densidade de tráfico, ademais de turismos, absorbe moito tráfico pesado de entrada e saída do Porto, e tamén, como se di na exposición de motivos da moción, tráfico de ambulancias por mor da cercanía do Chuac. Ademais, é previsível que o tráfico vaya en aumento a medida que se vayan instalando novos moradores en Xuxán, pois esta estrada tamén é unha das vías de acceso a este novo barrio, e o seu trazado, o trazado da C10, sobre todo en dirección á avenida de San Cristobo, é enormemente perigoso. Os camións saen costa abaixo e en curva dun túnel para toparse pouco despois cun semáforo e unha vía de incorporación pola dereita, e, como ben di o grupo propoñente, os camións non teñen a manobrabilidade nin a rapidez de frenado dun turismo. Ademais, as virarrúas nese punto son moi estreitas e sen ningunha protección para os peóns. Por esa razón, pensamos que urxe a adopción de medidas para calmar o tráfico, incrementar a seguranza nesa vía e, sobre todo, incrementar a seguranza dos peóns. Polas razóns devanditas, votaremos a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora Delso, ten a palabra. Sí, moi bo día a todas as compañeras e compañeros de corporación, traballadores e traballadores do Concello, profesionais dos medios de comunicación, técnicos que facedes posible a realización deste pleno e, por suposto, a toda a veciñanza que nos acompañades no salón de plenos e tamén a toda a que nos estade seguindo a través do sistema de streaming. Falamos nesta moción de seguridade vial na estrada da Ronda de Camilo José Cela, a coñecida como AC10, que ao seu paso entre o barrio das Flores e o barrio de Mato Grande presenta puntos moi perigosos, sobre todo para o tránsito peonil. Temos constancia, ademais, de que dende a Asociación de Veciños de Mato Grande remitiron recentemente un escrito dirixido ao Ministerio de Fomento no que solicitaban expresamente un valado de protección para a AC10 a altura da Ronda Camilo José Cela en paralelo á Rúa Begonias, dende a saída do túnel de Irís, debido á perigosidade para os peóns deste tramo concreto da beirarrúa en caso de saída de vehículos da vía, tal e como sucedeu, como xa se mencionou recentemente. Como non podía ser de outra maneira, estamos moi de acordo coa preocupación e coa demanda que nos traslada a entidade veciñal e por iso apoiaremos esta moción.
Gustaríame aproveitar esta intervención para lembrar que estamos a moi poucos días de que entre en vigor a normativa da DXT que aplicará a todo o Estado e que obriga a reducir a velocidade nas vías urbanas aos 30 km/h. Esta medida, coñecida como Cidade 30, é vital para o calmado do tráfico na nosa cidade para facela máis amable e máis humana, na liña do traballo iniciado no mandato pasado coa Marea Atlántica. A pacificación das vías é vital tamén para reducir a sinistralidade vial dos grupos vulnerables, singularmente peóns e ciclistas. Na última xuntanza recente da Mesa da Mobilidade deuse conta da situación da implantación e dos avances desta medida na nosa cidade e gustaríame aproveitar para parabenizar públicamente ao Grupo Técnico de Circulación da Mesa da Mobilidade que foi o encargado de realizar esta proposta. E gustaríame tamén lembrar a importancia que ten unha medida deste calado para que vai acompañada tamén non só de información á veciñanza, senón tamén da atención e a mellora do tránsito peonil en todos os barrios da nosa cidade, por suposto, dunha aposta e dun fomento decidido polo transporte público colectivo que cubra e atenda as necesidades de todos os barrios por igual. Nese sentido, compre lembrar que seguen pendentes as bonificacións pactadas, así como a necesaria modificación global do mapa de liñas. E, por suposto, é fundamental continuar apostando pola mobilidade en bicicleta despois do salto cualitativo logrado no mandato pasado, con multiplicación dos carriles bici e coa consecución dos fondos europeos necesarios para a implantación da bicicleta eléctrica que xa está por fin máis perto de ser unha realidade na Coruña. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Delso. Polo Grupo Popular, señor Deus. Moitas grazas, señora alcaldesa. Señora Faraldo, con todo o respeto e o cariño do mundo, o outro día votouse entre jarabe ou libertad. A sociedade española votou libertad. Efectivamente, o tramo da C10 a rolda de Camilo José Cela, que discurre entre os barrios das Flores e Mato Grande, é unha estrada que ten unha intensidade de tráfico importante, sobre todo en determinadas franxas horarias. É constatable polos que somos condutores que a rotonda que se atopa nesta estrada no cruzamento coa avenida Salvador de Madariaga e a avenida do Ferrocarril ocasiona importantes retencións en momentos puntuais. É un tramo de vial ao que chegan vehículos procedentes de Monelos, do barrio das Flores, de Suxán, do Castrillón, de Irís e de Matogande, que, unido ao tráfico portuario que discorre por ese tramo, ocasiona en algúns momentos un colapso importante do tráfico. Trátase dun vial de titularidade estatal que discorre por un certo urbano consolidado, atravesando unha parte da cidade, onde os usos son maioritariamente residenciais. Dispón de 5 carrís con unha plataforma ancha e que, de algunha maneira, forma unha barreira que divide os barrios de Mato Grande e do barrio das Flores. A limitación de velocidade nesta vía ten un máximo de 50 km/h e un dos carrís en cada sentido á esquerda limítase a 40 km/h. A nova ordenanza de tráfico que entrará en vigor estes días pode ser unha oportunidade para organizar a circulación nesta vía. Sen dúbida, a mobilidade nesta zona verase modificada por 3 intervencións previstas. A primeira é a conexión con Suxán e Mato Grande. A segunda é a conexión que se realizará entre Suxán e Irís desde a residencia Santa Teresa de Jornet. E, por último, e a máis longo plazo, a conexión de Suxán cun ramal que entre directamente en Alfonso Molina. Todos eles permitirán reducir o tráfico en dirección a rolda Camilo José Cela, dando a posibilidade dun itinerario alternativo aos condutores. Sen dúbida que o tráfico pesado procedente do Porto pode influir tamén na dificultade do tráfico en determinados momentos. Tamén é certo que é un vial que conecta o Porto case directamente co polígono da Grela e con facilidade co polígono de Pocomaco. E o é tanto para o tráfico de mercadorías como de traballadores. Por iso, parécenos adecuadas as medidas que se poden tomar para controlar o tráfico e a velocidade dos vehículos. E, por suposto, aínda que existen cruces regulados por semáforos, hai que tratar de garantir unha boa conexión peonil entre o barrio das Flores e Mato Grande e Suxán e viceversa. Aínda que existen beirarrúas en ambas marxes, é certo que en algún tramo da marxe do barrio das Flores o seu ancho redúcese dunha maneira importante, sendo no resto do tramo facilmente ampliables. Na marxe de Mato Grande as beirarrúas teñen dimensións máis adecuadas. Non queremos deixar pasar a ocasión para demandar de novo a posta en marcha dun plan integral de mellora para o barrio das Flores, que xa pedimos nalgún pleno, pois é imprescindível facer melloras de accesibilidade e de pavimentación evidentes nun gran número de rúas e prazas do barrio. Señora alcaldesa, tal é o abandono que vostedes teñen sometido a este barrio que ata teñen que ser os veciños os que velen pola súa propia seguridade.
Véxanse os últimos acontecementos de desaloxo de ocupas no barrio ante a pasividade municipal para afrontar este problema, neste e noutros barrios. Por tanto, apoiaremos a moción non tanto polos puntos da súa parte resolutiva, que deben ser estudados pola Administración titular da Estrada, sino por poñer o foco nunha vía cun tráfico intenso que divide dous barrios e na cal é necesario mellorar con seguridade o tránsito peonil entre ambos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Señor Díaz Villoslada. Sí, señora alcaldesa, non me podo sustraer do debate anterior. Vaime disculpar, fixeron os anteriores intervintes. Señora Faraldo, o fin non xustifica os medios, e menos en materia de liberdade de expresión e menos en materia de violencia. Señor Deus, ningún grupo político é titular ni pode patrimonializar a liberdade deste país. Non podemos seguir polarizando así a sociedade. Non é patrimonio de ninguén, é patrimonio de toda a sociedade, da nosa convivencia democrática despois de 40 anos de dictadura. Non se pode seguir facendo este tipo de discursos. Somos responsables políticos e, polo tanto, responsables democráticos. Temos que dar exemplo. A hora de opinar e a hora de defender e de dar argumentos. Me parece peligroso estas fórmulas fáciles actualmente en todo o mundo de polarización social. Son moi peligrosas. Son moi rentables, eso sí, a curto plazo. Eso sí. Teñamos cuidado co que facemos. Temos a máxima responsabilidade pública e a máxima responsabilidade, insisto, democrática nun país despois de 40 anos de dictadura. Con toda a historia, ademais, que ten este país atrás de falta de sentimento democrático. Non sei, creo que a veces nos equivocamos a hora de falar con máxima frivolidade de calquera cousa. Indo á cuestión, indo á moción presentada e disculpando esta intervención, pero creo que non queda outra que a veces pronunciarse os temas troncais da vida colectiva. Señora Faraldo, aínda que consideramos que máis se trata casi dun rogo que dunha moción pola sistemática de formulación que ten, compartimos a moción. De feito, teremos próximamente unha xuntanza coa demarcación de estradas en Galicia por outros temas, pero trasladaremos, porque apoiaremos esta moción, trasladaremos esta preocupación. A AC10, efectivamente, é unha vía de alta capacidade que é a conexión do porto interior, incluso co porto exterior. Unha vez que, ademais, este operativa, esperemos, a cuarta ronda, esa conexión porto interior-porto exterior vai circular por esta vía de alta capacidade, e é certo que no seu percorrido por Barrio das Flores, Mato Grande, parte de Irís, Glorieta de Mato Grande, necesitan solucións de seguridade vial. E o recordaba a señora Adelso, quero aproveitar para significar, e agradezo esa lembranza que fixo a señora Adelso, que o próximo 11 de maio entra en vigor a nova normativa do Ministerio de Interior, da Dirección Xeral de Tráfico, apostando por unha cidade 30, como ven apostando este goberno municipal desde o ano pasado, coa implantación dun 95% do viario en cidade 30 e incluso nas vías de máis capacidade apostando tamén por ubicar carrís de velocidade máxima 30, por seguridade vial en primeiro lugar e por facer unha cidade máis calmada e tamén máis saudable. E en ese sentido creo que temos tamén todos a responsabilidade de velar non só pola saúde pública en outros ámbitos, pero seguridade vial tamén é saúde pública. Máis nada, gracias. Moitas grazas. Pasamos á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Neste punto imos facer a pausa para a ventilación. 15 minutos e retomamos a sesión. Moitas grazas.
Retomamos a sesión coas mocións do Bloque Nacionalista Galego. A primeira sobre o barrio de Novo Mesoiro consta unha enmenda de adición do Partido Popular e consta unha enmenda de sustitución de Marea Atlántica que foi xa transaccionada co grupo propoñente. Señor Jorquera, ten a palabra. Señora alcaldesa, se me permite unha reflexión inicial, e de verdade que a fago para aportar un pouco de distensión ao debate que logo se prolongou nos pasillos. Quedei moi sorprendido ca posición independentista que verbalizou neste pleno o señor Deus. Referiuse textualmente ao que votou a sociedade española o pasado martes. Eso quere dicir que o señor Deus considera que a sociedade galega non está incluída na sociedade española porque, como é sabido, os galegos e as galegas non estábamos chamados a votar. Ben, en calquera caso, esta moción refírese a Novo Mesoiro, non se refire a Carabanchel, inda así espero que, pese a todo, suscite a atención deste pleno. Ben, nesta moción propoñemos desenvolver unha serie de actuacións que atendan as necesidades específicas de Novo Mesoiro e que son resultado dunha visita que cursamos este barrio e das demandas que nos trasladou a Asociación de Veciños. Novo Mesoiro é un barrio da nosa cidade con problemas e necesidades singulares. Dunha banda, como acostuma acontecer cos barrios de recente construción, a ocupación de vivenda foi por diante da dotación ao barrio de equipamentos. Un déficit de partida agravado pola súa condición de barrio periférico e relativamente illado, afastado do casco urbano consolidado da Coruña. Esta realidade crea necesidades en materia de mobilidade e conectividade con outras partes da nosa cidade que é necesario atender. Por iso proponíamos, entre outras actuacións, mellorar as conexións por autobús non só co centro, senón tamén cos hospitais ou o campus universitario, ou unha serie de melloras na estrada CP512 que incrementen a súa seguridade e faciliten o tránsito peonil. A situación periférica de Novo Mesoiro a que facía alusión tamén xera maiores necesidades de equipamentos e servizos, dada a súa lonxanía dos espazos de centralidade urbana. Outro rasgo singular do barrio é que nel se asentou unha poboación predominantemente nova, atraída por unha abundante oferta de vivenda con precios relativamente asequíveis en comparanza con outros barrios da nosa cidade. Froito diso, a idade media das persoas residentes ronda os 40 anos e perto do 28% son menores de 14. É necesario, pois, a hora de fornecer de servizos a Novo Mesoiro, atender as necesidades específicas da poboación juvenil e infantil e tamén as necesidades de conciliación de nais e pais. Por estas razóns, entre outras actuacións, proponíamos ampliar o centro cívico e mellorar a oferta de actividades e servizos, acondicionar e dotar de servizos e actividades os locais municipais da Rúa Ribeira Sacra. Propoñemos tamén traballar na perspectiva de dotar dunha biblioteca pública a Novo Mesoiro e outros núcleos e barrios próximos, ou ampliar as prazas da Escola Infantil Municipal. Non teño tempo para comentar en detalle todas as restantes actuacións, pero quero rematar cunha reflexión. Novo Mesoiro deu mostras ao longo dos seus 18 anos de existencia de ser un barrio con grande dinamismo, no que foi conformándose un forte sentimento de identidade, pero este sentimento moitas veces convive cunha sensación de esquecemento, de non ser tido suficientemente en conta nas políticas municipais, algo que é necesario atallar fomentando o diálogo coas entidades veciñais e impulsando actuacións que atendan as necesidades específicas de Novo Mesoiro como as que se contemplan nesta moción. Remato xa anunciando que aceptamos a
a emenda do Partido Popular de adición de 2 novos puntos relativos a unha instalación deportiva e a oficina de correos. O Grupo da Marea Atlántica presentou unha emenda de sustitución ao punto 3 e sobre esa emenda chegamos a unha transacción. Polo tanto, o que propoñemos é que se manteña a moción nos seus termos orixinais, sustituindo o punto 3 pola transacción a que chegamos ca Marea Atlántica e engadindo os puntos que figuran na emenda de Gádega do Partido Popular. Nada máis, solicitamos o apoio a esta moción. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Señora Faraldo, o seu turno. Bueno, nesta moción que presenta o BNG non só estamos de acordo, e xa o manifesto desde o minuto 1, como tamén lle lo manifestamos a Asociación Veciñal no encontro que tivemos con elas fai unhas semanas, sino que, ademais, nese mesmo encontro, ao que fago referencia, adquirimos este compromiso coa Asociación, apoiar as reivindicacións do documento que nos trasladaron, e a palabra ten peso de lei. Efectivamente, nesa reunión, a representación veciñal amosou as necesidades que recolle a moción do BNG como outras tan salientables que merecerán con certa inmediatez pola nosa parte presentar ou apoiar outras mocións con cuestións como as carencias respecto ao Centro de Saúde de Novo Mesoiro, a instalación de estación de bicis municipais, cuestión que foi aprobada ademais nos orzamentos participativos do 2016 e que non se materializou, colocación de pasos elevados e bandas rugosas segundo a normativa europea, facer das zonas verdes unha zona de esparcemento familiar e socialización no barrio coa colocación de grellas e mesas e bancos, etc. No caso do transporte urbano público, ese melón tan difícil de cortar nesta cidade, conta a veciñanza como, por exemplo, para ir á universidade ou aos hospitais, teñen que coller 2 liñas, sí ou sí, no caso da universidade, ou coller 2 liñas ou facer un percorrido turístico de longa duración no caso dos hospitais. Ademais, no caso das carreiras ilegais, logo que truxemos desde Podemos a Coruña ao último pleno e que despois, días despois, o 18 de abril, ante a denuncia veciñal, a Policía Local realizou un control que se saldou con 28 denuncias por varios motivos, exixe ademais unha actuación concreta entre o Concello da Coruña e a Delegación do Goberno para poñer fin a esas perigosas prácticas. Tamén hoxe traíamos aquí, e vemos que coincidimos con outros grupos, a preocupación, nos en forma de pregunta escrita, polos locais municipais do barrio e as posibles actuacións sobre eles a fin de dotalos para uso e disfrute da veciñanza do barrio e non só do barrio. Bueno, ante todo exposto, queda reflexado o voto a favor da moción coas propostas concretas que recolle o BNG. Moitas grazas, señora Faraldo. Pola Marea Atlántica, señora Del. Sí, moitas grazas. Como xa é costume nesta legislatura, xunto coa falta de iniciativa do Goberno, por iniciativa dos grupos da oposición, falamos de barrios. Neste pleno, vimos de falar de Mato Grande e do barrio das Flores, agora falaremos de Novo Mesoiro e despois falaremos do barrio de Labañou, para rematar o pleno falando do barrio do Castrillón. Novo Mesoiro é o barrio máis novo da Coruña, onde o 90% dos seus veciños e veciñas teñen menos de 50 anos. Estamos falando dun barrio de alrededor de 7.500 veciños, onde máis de 2.500 son menores de 14 anos neste momento. Un 32% aproximadamente son menores de 19 anos. Por iso, dúas das grandes demandas actuais no barrio son unha maior dotación e mellora na conectividade e mobilidade do barrio co resto da cidade a través do transporte público, pero tamén é recurrente a necesidade de novos equipamentos para o barrio. Durante anos, a veciñanza reclamou un CPI que acollera todo o ciclo formativo obrigatorio e que contase cunha cociña propia. Sen embargo, a Xunta fixo ouvidos sordos. Novo Mesoiro precisa atención, precisa atender a infancia e a mocidade do barrio. Compre lembrar algunhas das iniciativas levadas a cabo nesta liña polo anterior goberno municipal, como foi a rehabilitación e a apertura dos locais municipais da Rúa Ribeira Sacra, concretamente os números 15 e 17, que abriron do mesmo xeito que o fixemos co Faro de Oza, foron rehabilitados e abertos como espazos teus, espazos abertos para a veciñanza, que no caso do local número 15, o máis pequeno, de 80 metros cadrados, foi pensado e deseñado expresamente para a dinamización xuvenil do barrio, na liña doutro espazo tamén posto en marcha no barrio da Sagrada Familia.
É francamente difícil de entender que o actual goberno municipal renuncie a estes dous programas e a estes dous espazos e os manteña pechados na actualidade. Na liña de reabrir os espazos teus do barrio de Novo Mesoiro e combinar o seu uso aberto coa organización de actividades en colaboración co Centro Cívico e co tecido asociativo do barrio, así como tamén da recuperación do punto de intercambio de libros impulsado no mandato pasado e que foi tamén como xerme da demanda dunha biblioteca no barrio, que é o barrio de Manda, presentamos unha emenda que se transaccionou co grupo propoñente. E, en definitiva, dado que estamos de acordo con todas as demandas expostas na moción, apoiaremos a moción. Gustaríame aproveitar para facer unha reflexión alrededor da necesidade de apoiar máis que nunca a mocidade con políticas públicas e valentes que funcionen en contraste coa situación de incerteza e precariedade que atravesa a xente moza nestes momentos. Nesta liña, coido que é momento de facer un pequeno balance das políticas públicas de mocidade que foron impulsadas e articuladas durante o mandato pasado co goberno da Marea Atlántica e das que o goberno municipal actual está colleitando os seus frutos. Alégrome, debemos alegrarnos todas e todos, son proxectos bons, positivos para a cidade, pero sobre todo para a xente moza desta cidade que vai ter por primeira vez dous espazos propios, dous equipamentos pensados e deseñados man a man cos colectivos mozos da cidade, como serán as naves do Metro Sidero e o quiosco de 4 Camiños, o antigo Remanso. A mocidade terá espazos propios, pero tamén ten, dende fai uns poucos días, un servizo de información xuvenil descentralizado con 3 puntos de atención no Fórum, no Ágora e no Centro Cívico da Cidade Bella, mentres non se abran esas ansiadas naves do Metro Sidero. A descentralización e a actualización dun servizo tan importante como de información xuvenil é, sen lugar a dúbidas, un fito nas políticas de mocidade nesta cidade, un salto cualitativo. Aproveito para pedirlle ao Goberno a que nesa liña reforce tamén e aumente o programa de ocio e lecer alternativo nocturno e o leve aos barrios, tamén ao barrio de Novo Mesoiro. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Delso. Polo Grupo Popular, señor García. Buenos días, señora alcaldesa. Muchas gracias a todos. Antes de nada, agradecer al Bloque Nacionalista Galego por dejarnos incorporar esos dos apartados, ¿no?, que es la mejora de la atención del horario público a la oficina de correos y el dotar de una partida presupuestaria para una pista multideporte. También quería agradecer porque, al fin y al cabo, lo que trasladamos aquí son las necesidades de los vecinos y, por lo tanto, quería agradecer tanto a la Asociación de Vecinos de Novo Mesoiro como al tejido deportivo sus aportaciones para que podamos explicar al Gobierno municipal su nefasta gestión en el tema de barrios. Como todos han dicho, pues es una falta evidente de servicios que se está dotando a los barrios y no cabe otra que hacer un balance, que es mi exposición que quiero hacer de esta alcaldesa y de este Gobierno. Señora alcaldesa, señora Sobral, van 2 años de nefasta gestión ante el ciudadano y ante los barrios. La primera, porque tras elegirse ser la alcaldesa de los barrios, los ha dejado abandonado después de 1 año. Y porque no sabe resolver los problemas de los vecinos. Y la segunda, porque parece que cada vez que actúa, pues vive en el país de las maravillas. Pero cuando se baja la arena, todas son muy buenas palabras, pero ninguna buena acción. Deberían hacerse varias preguntas y, sobre todo, siempre se lo decimos, necesitan un plan integral de barrios basado en el consenso de los vecinos. Pregúntense qué quieren hacer y cómo lo quieren hacer. Es su política de promoción de barrios y de apoyo vecinal que no existe. Miren, el vecino cuando tiene que percibir certezas, más en esta etapa cuando tenemos muchos problemas y debería existir una política municipal sólida y no líquida como la que hacen ustedes. Les voy a dar un dato esclarecedor de su nefasta gestión. Del 100% de iniciativas que hemos hecho todos los grupos de barrios en cuanto a mociones, preguntas escritas, preguntas orales, ruegos, se han presentado 621 iniciativas. ¿Saben cuántas ha presentado este grupo? Casi el 50%. El asociacionismo pide ayuda, pero la alcaldesa y su grupo viven en María Pita. Cuando van, llegan tarde. Y cuando vuelven a ir, dicen que sí a todo y al final no ejecutan nada. Parece como el presidente del Gobierno, que solamente aparece cuando ha pasado el problema, ¿no? Señora Sobral, después de 6 meses de haber aprobado una moción para las mejoras, que hemos hecho un seguimiento en los barrios de Ventorrillo, Agra y Silva, después de 6 meses se ha puesto una barandilla y han podado unos árboles. Bravo. O en Bens, una urbanización de las calles de Bens, de Comeanda y Mazaido, y limpieza de contenedores, que ha pasado el señor Villoslada hace meses y meses,
siguen tal cual están. ¿Sabe qué nos preguntan los vecinos? ¿Para qué sirven las mociones que nos aprobamos? ¿Para qué sirven cuando le trasladamos a los concejales nuestras necesidades y no se cumplen casi nada? ¿Qué hacen si solamente tienen que ejecutar presupuesto? Señora alcaldesa, no sé si es conocedora de que existen convenios de cesión de uso de entidades vecinales de hace 24 años. Esta es la manera de ver la realidad a día del 2021. 24 años este convenio. Señora alcaldesa, ¿sabe, es conocedora de los recursos de alguna entidad vecinal que vive y trabaja para su barrio? Si yo se lo pregunto, seguramente que no lo sabría contestar. Mire, hay algunas que tienen 500 euros de ingresos por cuotas. ¿Usted se cree que se puede dinamizar ese barrio? Mal negociando con profesionales para que desarrollen de manera precaria su actividad. Esa es la realidad. Tienen que pararse ahí. Señora Sobral, no haga como su compañera, colega, no sé cómo decirle, señora Martínez, con los proxectos. Aquí en Coruña son todo proxectos. Señor Laje, vaya aumentando la partida de externalización de trabajos para otras empresas, porque con tanto proxecto, madre mía querida. Hemos visto proxectos a patadas, pero ninguna se lleva a cabo. Y mire, le voy a trasladar lo último, porque me veo con el compromiso de si me lo han transmitido. En el último Consello Deportivo Municipal, todos eran proxectos. ¿Y sabe lo que nos transmitieron que dijésemos a la alcaldesa del tejido deportivo? Que era toda una gran mentira. Su nefasta gestión es porque no disponen de proyecto, ni planificación, ni cronograma, solo improvisación. Muchas gracias, señora Sobral. Gracias, alcaldesa. Buenos días a todas y a todos. Señor García, ya le echaba de menos. Su actitud propositiva ante estas mociones de barrios es digna de mencionar. Señor García, miente. Y permítame citar una vez más al maestro Sabina. Miente, como mienten todos los boleros. Y no voy a dar datos de asociaciones. ¿Sabe por qué? Porque no vamos a utilizarlos políticamente. Cada uno sabe lo que hay. Voy a centrarme en la moción, que es lo que nos trae aquí. Coincidimos con el BNG cuando hablan de las peculiaridades de un barrio de nueva creación que acaba de llegar a su mayoría de edad. 18 años recién cumplidos y cuya personalidad y características específicas vienen definidas tanto por su situación periférica con respecto al núcleo urbano coruñés como por su condición de barrio joven, con vecinos que rondan los 40 años de media de edad y con un porcentaje muy elevado, el 28%, de menores de 14 años. Por eso mismo, recientemente, para poder atender una de las demandas más antiguas que los residentes de este barrio reclamaban, la alcaldesa Inés Rey ha presentado a las vecinas y vecinos de Novo Mesoiro el proyecto del Corredor Verde, proyecto del que podrán disfrutar este mismo verano y contará con nuevas arboledas, espacios verdes, parque infantil, mobiliario urbano, zonas de ocio y de paseo, así como una pérgola para dar sombra pero también proteger de la lluvia. Estas actuaciones recogen las demandas vecinales con cuyos representantes se mantiene un contacto fluido para informar sobre el estado de avance de los trabajos. Este corredor verde transformará positivamente la fisonomía del barrio. Dicho lo cual, como puede verse, por esta y otras innumerables actuaciones, uno de los ejes centrales de este Gobierno local consiste en poner en valor los barrios, crear nuevos espacios para el ciudadano, aumentar las zonas de ocio y de paseo, en definitiva, planificar y sacar adelante proyectos que redunden en la mejora de la calidad de vida de todos los coruñeses y coruñesas, sin excepción. En esta misma línea se encuentran otras intervenciones sobre el barrio de Novo Mesoiro, que se han llevado a cabo durante estos casi 2 años de mandato. En relación al área de movilidad, a petición de la Asociación de Vecinos, se han hecho mejoras de accesibilidad en todas las paradas de bus del barrio. Se han creado una nueva zona de buses y un paso de peatones, muy solicitado frente al CEIP. Asimismo, desde el área de medio ambiente, se han realizado pequeñas reparaciones en el firme de las pistas de tierra del parque,
pero se está trabajando en una propuesta para actuar íntegramente con una renovación total del firme y los drenajes adecuados para que se mantenga en buen estado con el paso del tiempo. En próximos días se rejardinará la rotonda de acceso al barrio y se procederá al acondicionamiento de otras zonas verdes que sirven para el disfrute de los vecinos. También se ha llevado a cabo este año todas las tareas de mantenimiento, instalación térmica, fontanería nueva, reparación de canaletas de la Escuela Municipal Infantil A Caracola, cuyo coste asciende a 75.000 euros. Respecto a la ampliación de los horarios del centro cívico, me gustaría recordarles que actualmente las instalaciones municipales están abiertas de lunes a sábado hasta las 22 horas. Es el único que abre hasta esa hora. Y las actividades socioculturales se están prestando a través del canal de YouTube Coruña Acompaña por cuestión de la situación de pandemia que estamos viviendo. El centro cívico de Novo Mesoiro cuenta asimismo con 2 espacios de atención a la infancia. Mencionar que los locales TEU, que pertenecen a la Concejalía de Bienestar, retomarán su normal funcionamiento en cuanto a la situación sanitaria lo permita. Ese es el motivo, señora Delso, de su cierre y no otro. También recogemos una de las peticiones demandadas que tiene que ver con las carreras ilegales en el polígono de Bío, ya que desde Seguridad Ciudadana se ha dado orden de incrementar los controles aleatorios de velocidad en el entorno de la carretera de Feans, entre otras vías próximas. Y recientemente, a modo de ejemplo, en uno de los dispositivos para acabar con estas actitudes de conducciones temerarias, se ha procedido a tramitar más de 20 denuncias. En consecuencia, y por todo lo anteriormente citado, creo que nadie, señor García, puede poner en duda la cantidad de recursos que este Gobierno local está destinando desde el primer momento a la mejora y modernización de todos los barrios. Acabo. De todos, sin excepción, con la intención de igualarlos en equipamientos y en calidad de vida. Votaremos a favor. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Sobral. Procedemos á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Seguinte moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a cesión de vivendas da Sareb, a que había unha emenda de sustitución do Partido Popular que xa foi transaccionada con este grupo. Señora Beira. Grazas, señora Rei. Efectivamente, chegamos a un acordo co Partido Popular de transacción sobre esta moción. Entendemos que algunhas das cuestións que se incorporan coa transacción estaban no espírito da moción, pero en todo caso se queda máis claro, pois benvidas sexan as achegas. A Sareb, Sociedade de Xestión de Activos procedentes da reestruturación bancaria, foi creada en 2012 para axudar a sanear o sistema financeiro do Estado español e foi un dos requisitos para recibir axuda financeira por parte de Europa. Creouse para xestionar os activos tóxicos das entidades bancarias xeradas durante a burbulla inmobiliaria que as propias entidades bancarias crearon. Ademais de sabermos que o Banco de España dá por perdidos alrededor de 60.000 millóns de euros dos 65.000 que nos costou o rescate das entidades financeiras, co que supón para a débeda pública a non recuperación destes fondos. Unha débeda pública que se incrementou até o 120% do PIB, porque recentemente Eurostat obriga a traspasar o Estado 35.000 millóns de euros dos pasivos da Sareb. Pois ben, con este contexto, esta sociedade, cunha participación, ademais, pública do 45% a través do Fondo de Reestruturación Ordenada Bancaria, ten asinados convenios con distintas administracións públicas para a cesión de distintos inmóveis e a súa utilización como parte do parque público de vivenda. No caso de Galiza, a Sareb só ten cedidos 50 inmóveis á Xunta de Galiza e 12 o Concello de Miño. E, mentres tanto, tenta vender alrededor de 400 inmóveis. O Pleno do Concello da Coruña, na súa sesión de xullo de 2020, aprobou unha moción sobre os problemas existentes con ocupantes dos bloques de vivendas de Epamar, en Palavea. Un dos acordos da moción era solicitarlle ao Goberno municipal que realizase xestións ante a Sareb, titular da maioría das vivendas, co obxecto de demandar que esta sociedade accedese ao Concello da Coruña para a súa transformación en vivendas sociais. O pasado domingo 18, coñecemos polos medios de comunicación que un xulgado da Coruña resolvía sacar a poxa
as 52 vivendas dos bloques de Pamar coa finalidade de saldar a débeda hipotecaria xerada a Sareb pola quebra da construtora. Pero sabemos que na cidade da Coruña a Sareb tamén ten máis propiedades. En concreto, na súa páxina web recollen 26 inmóveis. A posibilidade de que as vivendas deses inmobles podan ser incorporadas á Bolsa de Vivenda Municipal para a súa cesión en réxime de aluguer sería un gran paso para facilitar o acceso a unha vivenda digna a prezos razoáveis para moitas cidadás e cidadáns da Coruña. Queremos centrar, ademais, cal é o problema de vivenda e por que necesitamos aumentar o parque de vivenda municipal e o parque de vivenda pública. No Estado español, só o 2,5% da vivenda construída é vivenda pública, fronte ao 9,3% da media da Unión Europea ou o 30% dos Países Baixos. Por debaixo do Estado español só están Portugal, Croacia, Estonia e Romanía. Galiza ten só 0,3 vivendas públicas por cada 100 habitantes. E fronte a iso está a necesidade da cidadanía de acceder a unha vivenda pública a prezo asequível. Na Coruña, o Rexistro Público de Demandantes de Vivenda recolle que hai 2.215 unidades familiares inscritas, das cales 1.137 demandan unha vivenda pública en réxime de aluguer. O aluguer na Coruña é o máis caro de Galiza, 720 euros de media, subindo case un 10% nos últimos anos fronte á inestabilidade e á rebaixa da capacidade adquisitiva das coruñesas e dos coruñeses. Polo tanto, queda clara a necesidade de aumentar o parque público de vivenda e queda claro que a Sareb debería de ter unha utilidade pública e debería de transferir os seus inmóveis para axudar a que a sociedade poida acceder a vivendas dignas e a prezos asequíveis. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Señora Faraldo. Efectivamente, en Galicia, a Sareb ten máis de 8.150 activos, dos cuales 2.735 son vivendas, sendo unha das principais tenedoras do mercado galego da vivenda e tratando o que debería de ser un dereito como un ben de mercado. En Galicia, según os datos da FEGEIM, Federación Galega de Empresas Inmobiliarias, están en comercialización 4.650 vivendas en réxime de alugueiro. Esta mesma patronal ten denunciado a distorsión que provoca a Sareb no mercado e ten solicitado que se destinen unhas 1.230 vivendas ao alugueiro social mediante unha cesión á Xunta, o que permitiría xerar un parque público de vivenda que frease a exclusión polo avance abusivo dos prezos. Pese á cesión que se pide nesta moción no tocante ás vivendas de Pamar e outras construídas na nosa cidade, esta solución é só un pequeno aporte que se debe facer no tocante ao tema da vivenda. A vivenda debería de ser tratada como un dereito e facer cumprir co artigo 47 da Constitución española para deixar de ser un valor de mercado. A proposta que se fai dende Unidas Podemos é sempre clara neste tema: intervención do mercado e limitación de prezos aos grandes tenedores de vivendas, a parte dun incremento no número de vivendas para alugueiro social. Como último punto, remarcar que o Goberno Central e a Sareb firmaron a cesión de 10.000 vivendas para alugueiro social co fin de que a medio prazo se logre un parque público de 24.000 vivendas disponibles nas zonas máis tensionadas do país. Tamén sería importante que o Goberno local do Concello da Coruña preguntase que hai das 5.000 vivendas que o Sareb acordou ceder á comunidade autónoma e aos concellos para saber cantas destas vivendas están ubicadas na nosa cidade. Os dous puntos que solicita o BNG, ao noso entender, ao noso ver, son totalmente razoables e asumibles, dada a situación actual da vivenda e o que defendemos dende Unidas Podemos. Nos quitaríamos o termo negociar, veríamos máis acaído poñer solicitar, porque usando ese termo, se sigue dando a entender que a vivenda segue a ser un valor de mercado co que negociar. En todo caso, é unha cuestión semántica pura e dura que non vai entorpecer o noso voto favorable. Moitas grazas, señora Faraldo. Pola Marea Atlántica, señor Martínez.
Sí, gracias, señora Rey. Como é sabido, si figura no acervo popular, no Reino de España, até 2008 había algunha xente que vivía por enriba das súas posibilidades, nomeadamente a banca, o sector inmobiliario. E deses excesos, ese vivir por enriba das súas posibilidades, enxugámolo mediante o estado depurativo. Puxemos os recursos de todos e de todas ao servizo deses excesos. E un dos produtos, unha das excrecións deses excesos é a Sareb. A Sareb ten activos inmobiliarios por toda a xeografía española e, como era inevitable, alguén dixo hai pouco que, posto que está avalada polo Estado, esa débeda computa e debe computar como pública. O colmo, digamos, o colofón do saqueo da crise de 2008. Segundo a propia página web da Sareb, que en teoría só recolle aqueles activos que están mobilizando, son 370 propiedades as que ten na área metropolitana. Son activos de distinto tipo, non únicamente vivendas ou vivendas individuais. Este problema, ou este desafío, de tratar de poñer eses activos que teñen a procedencia que teñen ao servizo do dereito á vivenda, vai moito máis alá, pero ten en Palavea un dos casos máis sangrantes. E ademais de tratar de contribuir á solución, creo que compre tamén enviar dende aquí o noso apoio ás persoas afectadas, que o son de variadas maneiras nun deses labirintos, nunha desas calellas sen saída tan típicas daquela crise, das condicións que deron lugar a aquela crise. Nós imos apoiar esta moción, que entendo que finalmente se somete a votación coa redacción transaccionada entre o BNG e o Partido Popular. Aínda que pensamos que se podería ir máis alá, e se cadra, pois se pode volver a abordar isto máis adiante neste pleno. En primeiro lugar, enmarcando este tipo de políticas nun plan global de dereito á vivenda. Hai veces que as políticas ben intencionadas, cando non teñen unha perspectiva holística, poden xerar efectos indesexados. É o caso das políticas de incremento de calidade do espazo público ou de rehabilitación, que ás veces poden producir efectos xentrificadores ou de exclusión de rendas baixas. Eso é así, non é culpa de ninguén, digamos, é bo que haxa unha perspectiva global. En segundo lugar, votamos en falta a Xunta de Galicia e o Estado nesta moción. Creo que a Xunta de Galicia se lle pode exixir que habilite o dereito de tanteo e retracto nas execucións hipotecarias, e o Estado que nesa lei de vivenda, que non só ia estar lista e aprobada no primeiro trimestre do ano, senón que ia incorporar a regulación dos alugueres, podería tamén contribuir a habilitar a gobernos autonómicos e gobernos locais para facer todo isto. En todo caso, son cuestións que permitirían ampliar o debate, pero non son un obstáculo para apoiar esta moción. Como hoxe, polo visto, sí que se pode utilizar parte do tempo das intervencións para referirse a debates anteriores, cousa que celebro. Nós nunca estivemos en contra de que os membros da corporación utilizasen o seu tempo como mellor dispuxesen. A verdade é que sorprende, súmome a incredulidade do señor Jorquera, sorprende o que vimos hoxe aquí das dúas forzas políticas que comparten o goberno do Estado. Eu sei que a tentación de traer debates madrileños aquí é grande. A min o que me gustaría é que Madrid pasase por aquí, por exemplo, cando se cumpran os compromisos do goberno de coalición, e non só porque é o que necesita, penso, a cidadanía en España nun momento tan delicado, senón tamén polo propio interese das dúas forzas políticas que integran o goberno de coalición. Era bo que se aclarasen,
que non houvese goberno de coalición os luns, pero goberno Sánchez os martes, pero goberno dos outros o mércores, todo en función do tentadora que sexa a xenda informativa do día. Porque eu creo que esta política de vacilación, no fondo de temor a asumir as consecuencias dun acordo de goberno como que se asinou en Madrid, a que en primeiro descoloca é o seu electorado. Non é casualidade que nas eleccións autonómicas madrileñas ese electorado os colocase como terceira e quinta forza política respectivamente, nada máis. Moitas grazas. Polo Grupo Popular, señora Cendán. Grazas. Bo día a todos. Moción a caída do bloque, a que se adianto o noso voto favorable logo da incorporación e transacción da emenda a favor dos intereses dos particulares, daqueles que aportaron as súas propiedades en réxime de permuta para construir a promoción sobre a que hoxe debatemos, daqueles que entregaron a correspondente entrada pola compra do seu piso e daqueles que soportan diariamente a falta de benestar e da inseguridade no barrio de Palavea. Chegou a hora de que este goberno demostre iso do que tanto fala, da práctica desas políticas sociais das que din que ninguén queren deixar atrás. É por iso que pedimos a implicación urxente da alcaldesa para que lidere a xestión social das promocións que quedaron sen venta, para que reúnase con todos os colectivos implicados e para que a Coruña dispoña das ferramentas necesarias para facerse cos esqueletos da cidade, acabalos e convertelos en vivendas funcionais como pídense do sector. Por desgracia, este non é un novo asunto neste pleno. En numerosas ocasións, os veciños de Palavea alertaron sobre o estado de abandono desta promoción de vivendas executada pola promotora Epamar. Un edificio que, atopándose xudicializado, obtivo a licencia municipal de primeira ocupación en 2011, tal e como consta no expediente municipal. Ata aí todo en orde. Sendo así, non comprendemos entón como, por parte de todos os axentes socioeconómicos, se pudese chegar a permitir un deterioro tan visible, o que peor, tan palpable, sobre este inmoble cuxo futuro debatemos hoxe. Que non é do futuro dun inmoble, senón da veciñanza, da súa contorna, que son aqueles os que están a sufrir as consecuencias dunha pasibilidade absoluta dun concello que non está presente na defensa do seu benestar, xa que todos coñecemos as problemáticas analizadas en diversas ocasións neste pleno ao longo destes 2 longos e pasivos anos de mandato, pelexas, trapicheos, botellóns, etc. A quebra da promotora en 2018 provocou o seu paso a Sareb. Recentemente, o xulgado de instrucción número 2 da Coruña ordeou a saída poxa pública de 52 vivendas das 58 que conforman a promoción. Fixouse un prezo de saída de máis de 9 millóns de euros, do que o 60% será para Sareb e o importe restante para facer fronte ás debedas doutros demandantes. Polo tanto, compre é ineludible esperar os resultados desta poxa, aínda que a vista deste relatorio, case con toda a seguridade, a promoción acabará nas mans da Sareb. Dito isto, e se isto é así, o Concello debe realizar as negociacións pertinentes para contribuir e facilitar o dereito de acceso á vivenda daqueles que teñen máis dificultade para facelo. Familias sen recursos, mulleres que sofren violencia machista, menores de 35 anos, maiores de 65, entre outros colectivos. Señora alcaldesa, temos exemplos próximos e moi recentes como o do Concello de Miño. Entón, a pregunta é que pasará na Coruña? Haberá polo menos vontade política? Porque, como dicía, o que sí sabemos é que os problemas son intermitentes, as promesas son constantes, pero os feitos son nulos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cendán. Pecha o debate o señor Villoslada. Sí, gracias, señora alcaldesa. Nos imos, obviamente, a apoiar esta moción transaccionada entre o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Popular, de agradecer que en ámbitos tan sociais como estes existan estas transaccións, tamén entre BNG e Partido Popular, porque observamos como as necesidades sociais nos incumben a todos dunha forma importante. E digo que imos apoiar esta moción porque non pode ser de outra forma, porque efectivamente xa estamos en contacto coa Sareb para tratar, non de negociar, efectivamente, como decía a señora Faraldo, sino para tratar de, si finalmente, no que respecta a este edificio en Palavea, parece que estaría prevista a subasta en curso hacia mediados finais deste mes, si Sareb resulta efectivamente adxudicataria no remate desa subasta,
destes algo máis de 50 pisos, estamos, como digo, xa en contacto coa Dirección de Responsabilidade Social Corporativa de Sareb para poder traballar na cesión de usufruto destes pisos, que, por certo, é un edificio que, aparte da necesaria licencia, ten licencia de primeira ocupación, é dicir, que está absolutamente todo en regla, pois poder dispoñer deses pisos, integralos no Parque Municipal de Vivenda e pensar en asignalos a vivenda de carácter social, pero a vivenda tamén, evidentemente, que cubra necesidades tamén de menores de 35 anos e tamén de maiores que podan necesitalo. E en ese sentido, digo que se agradece, agradecemos que se presente esta moción porque precisamente ratifica os traballos que estamos levando desde a Concellería e desde o Goberno Municipal coa Sareb para poder facer viable esta posibilidade. Tamén, e o teño dito en algunha ocasión, quero poñer en valor o traballo que sí que fixo tamén o Concello de Miño, efectivamente, para facer viable algunha destas cesións de usufructos en Miño, que era un punto emblemático casi de caos urbanístico coa promoción de Costa Miño, e estamos, lóxicamente, en contacto con eles para saber os termos nos que articularon esa cesión en usufructo. Nos buscaríamos as nosas fórmulas, evidentemente, con Sareb e quedei co director de Responsabilidade Social da Sareb en falar despois de que se rematara esa subasta ao longo deste mes, si judicialmente está rematada. Porque, como temos dito en algunhas ou en varias xa debates de mocións ou de preguntas nesta materia, e o comentaba a propia señora Beira, existe unha necesidade clarísima de vivenda pública na cidade. Existe unha necesidade de vivenda pública na cidade desde o punto de vista de que prácticamente hai 3.000 persoas inscritas no Rexistro Único de Demandantes de Vivenda e Protección da Xunta de Galicia. Existen unhas previsións demográficas de crecemento suave, pero de crecemento na cidade, tal e como tivemos ocasión de expoñer en algunhas intervencións anteriores. Existe unha demanda potencial tamén de cambio de vivenda e todas estas cuestións nos indican que existe, en xeral, unha demanda na cidade de vivenda que hai que canalizar, por un lado, hacia vivenda nova, pero, por outro lado, hacia vivenda a rehabilitar. E, claro, entre toda esa necesidade de vivenda, a prioridade máis importante ten que ser a vivenda de carácter público. Nos estamos traballando, como teño dito en outra ocasión, para mobilizar en un número próximo a 900 vivendas de protección oficial, pero é certo, señora Cendán, é certo que Galicia, e aí están os datos oficiais, Galicia no período 2011-2019, o teño dito tamén en algunha ocasión, está a cola de todas as comunidades autónomas en movilización de vivenda de protección oficial. En Galicia, de 31.000 vivendas construídas entre 2011 e 2019, 3.000 foron de protección oficial. E vou rematando, señora alcaldesa, é dicir, o 9,7%, cando a media en España é do 27%, no País Vasco é do 38% ou en Asturias é do 26%. Pero é certo que hai que traballar non só na movilización de vivenda nova, sino tamén en toda a parte de rehabilitación e as medidas que a nivel de Goberno Central se están traballando para establecer novas bonificacións fiscais para a reducción de prezos de alugueiro ou para recuperar a deducción fiscal por rehabilitación de vivendas hasta o 60% do custo das obras, son medidas importantes en materia tamén fiscal que poden e teñen que axudar a renovación e rehabilitación do noso parque de vivenda. Insisto, de focalizar a rehabilitación e tamén a nova vivenda a porcentaxes máis importantes en Galicia de protección oficial. E aí os deberes os ten de unha forma importantísima a Xunta de Galicia. Gracias. Moitas grazas. Remato o debate. Votos a favor desta moción. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Remata a quenda do BNG. Pasamos xa ás mocións presentadas pola Marea Atlántica. A primeira delas sobre o barrio de Lavañou ten unha emenda de adición da concelleira non escrita. Señora Delso. Sí, moitas grazas. Transaccionamos a emenda coa concelleira non escrita.
Presentamos esta Adenda Marea Atlántica, esta moción sobre o barrio de Labañou, na que recollemos unha serie de demandas trasladadas pola entidade veciñal despois dunha recente visita que fixemos ao barrio. Falamos de Labañou, dun barrio históricamente vencellado ao mar e que quere seguir sendo. O barrio de Labañou xurde tras unha serie de actuacións de vivenda de protección pública no principio dos anos 50, en concreto coa creación do Grupo María Pita e Nosa Señora do Perpetuo Socorro. Segundo o plan do 48, esta zona completaría o final da vía de rol da secundaria, conformando un gran parque, idea que foi substituída no plan do 67, incorporando esta área na delimitación do plan parcial de Labañou que non se chegou a realizar. Na actualidade, o barrio de Labañou atópase na encrucillada que provoca o Plan Especial de Labañou e o desenvolvemento do proxecto das Percebeiras. O proxecto dos mamotretos fronte ao mar, a cuxo documento ambiental presentaron alegacións máis de 30 colectivos e entidades da cidade, entidades veciñais, sociais, deportivas, formacións políticas, sindicatos, entidades ecoloxistas, entre moitas outras. A execución do proxecto inmobiliario na Gra das Percebeiras suporía un impacto moi negativo tanto na fachada marítima da cidade en xeral como no barrio de Labañou en particular. En Labañou, como nos peiraos interiores, confróntanse dous modelos de cidade nestes momentos, o da especulación e os mamotretos ou o da cidade de proximidade para a veciñanza de todos os barrios. De feito, cada vez son máis as voces expertas que falan dun cambio de modelo e piden máis rehabilitación e menos nova construcción para facer un uso máis racional do territorio. É o momento de frear os pelotazos e centrarse na mellora do interior dos barrios e das cidades. No caso do barrio de Labañou, as demandas son amplas e abarcan dende cuestións básicas como a renovación de beirarrúas, na rúa do Grupo Pardo de Santalla e na rúa Perú, a necesidade de pacificación e regulación do tránsito rodado con bandas reductoras ou semáforos en varios puntos da Avenida de Gran Canaria e tamén da rúa Manuel Murguía. E tamén hai un reclamo importante no barrio para a penalización do tramo da Avenida de Gran Canaria entre a rúa Educación e Archer Milton na perpendicular coa rúa Arxentina. As demandas relacionadas coa mobilidade son abundantes e tamén hai un reclamo recurrente tamén noutros barrios da cidade que pide a mellora das frecuencias do transporte público, das liñas que pasan polo barrio, a creación de novas paradas ou a ampliación do carril bici ata a UNED, así como a instalación de estacións de Bici Coruña e de aparcabicis na Praza da Tolerancia. Ademais, hai unha petición para reordenar o aparcamento e situalo en batería na zona da Ronda Outeiro, como medida tamén para o calmado do tráfico e a recuperación de prazas de aparcamento. Ademais, hai unha importante inquedanza social no barrio que reclama dun enfoque social, global, preventivo e de cohesión social para atender aos problemas de convivencia e vulnerabilidade social que existen na contorna do centro cívico nestes momentos. Resulta difícil de entender que o actual goberno municipal renuncia ao programa de educación en rúa que levaba varios anos traballando a pé de rúa coa mocidade do barrio de Labañou, así como de outros barrios da cidade. Urxe recuperalo, tamén pedímolo entre os acordos desta moción, como tamén incrementar a oferta de actividades de ocio de lecer, por exemplo, revitalizando as pistas deportivas e tamén a través do programa Nocturnia no barrio. Remato xa. A veciñanza de Labañou ten tamén proxectos moi ambiciosos e de mellora da calidade urbana do barrio, como a iniciativa Abrir os muros da cidade escolar, que debería realizarse en colaboración coas entidades educativas do barrio, Conservatorio, UNED, Escola Oficial de Idiomas, UDC, Deputación. Con esta iniciativa eliminaríanse os muros que manteñen illados a estes espazos educativos do resto do barrio, provocando a apertura de novos espazos verdes que mellorarían a calidade urbana do barrio e contribuirían a aumentar os espazos de lecer e tránsito peonil, así como a posta en valor dun proxecto de urbanismo pioneiro no seu momento. Ademais, é preciso atender os parques infantís do barrio e executar tamén algúns proxectos dos orzamentos participativos que están aínda pendentes, así como axilizar a reurbanización da área do ARI do Grupo de Vivendas María Pita, proxectadas no pasado mandato e vinculados ás axudas do Plan Estatal de Vivenda que acumulan un importante retraso e continúan pendente de execución polo Goberno municipal.
Máis nada, grazas. Grazas, señora Adelso. Señora Faraldo. Somos en Podemos Coruña de centrarnos nas cousas concretas, nesas pequenas cousas que supoñen logros para a mellora da calidade do día a día dos barrios. Probablemente tamén, por ir tomando terreo paseniñamente, as nosas mocións céntranse en cuestións delimitadas no mesmo ámbito da actuación: xardíns, seguridade vial, transporte, dotacións concretas, ou como moito abarcamos 2 ou 3 puntos diferentes. Pode respostar, non digo que non, a unha cuestión incluso de timidez municipal. Cando nos atopamos cunha moción como esta de Marea Atlántica ou como outras que xa debatimos noutros plenos, que son legitimamente ambiciosas e abren plantexando o desenvolvemento de moitos frentes diferentes en cuanto a ámbitos de actuación, limpeza, eventos culturais, actuacións no pexón, colaboración con entidades educativas, seguridade vial, dotación de carril e estación de bicis, reforma de parques, urinarios, iluminación do Millennium, que, por certo, foi un rogo que presentei no pleno pasado e que aí segue, implantación do ARI, da Área de Rehabilitación Integral no Grupo de Vivendas de María Pita. Pois a verdade é que teño a sensación de que canto máis alonxamos o campo de visión sobre o concreto, máis dificultades imos ter para conquerilo. En todo caso, o gallás é unha percepción equivocada e sexamos quen de sacar adiante esta moción e en breve vexamos un barrio de Lavañou cuberto por todas estas peticións. Desde logo, conta lonxe da miña susceptibilidade, conta co meu voto favorable. Partindo ademais dun tema central que apoiamos sin duda: rehabilitar frente a demoler para construir sempre que as condicións o permitan. Agradezo en todo caso ao Grupo Municipal a transacción da miña emenda. Si ben é certo a incuestionable representatividade das asociacións de veciños e a súa absoluta legitimidade na defensa das melloras barriales, tamén é certo que ás veces non toda a veciñanza, isto é unha pena, acude ás asociacións a elevar as súas peticións. Existe, xa de fai moito tempo, unha bella reivindicación da zona para que unha das liñas existentes ou unha nova percorra o paseo marítimo polas avenidas de San Roque e Gerardo Porto, que facilitaría o acceso ao bus urbano da veciñanza da barriada que dá cara á costa. Tendo en conta, ademais, que para acceder ás paradas, unha gran parte do barrio, da barriada, ten que subir unha inclinada costa, andar varias decenas de metros, ou incluso acompañar unha escena que se ve a menudo aos seus compañeros, aos seus maiores, ás paradas máis cercanas. Ese melón do que falábamos na outra moción, de que é o servicio do bus urbano e a súa replantexamento, máis de 25 anos de paseo marítimo na zona de San Roque e Gerardo Porto, e a compañía aínda non veu a necesidade de dotar dunha liña a esa zona. Por iso, agradecemento a inclusión desta emenda e o noso voto favorable. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo BNG, señora Beira. Grazas, señora Rei. Desde o BNG imos votar a favor desta moción porque recolle prácticamente todas as necesidades que ten detectadas a Asociación Veciñal Francisco Rodríguez Otero de Lavañou, necesidades que ademais nos compartimos e creemos que hai que atender. De feito, así nos las trasladaron na reunión que tivemos o 20 de abril, moi recentemente. Algúnas das propostas que fai a Asociación do Barrio poden ser aplicadas case xa de inmediato, como son as que teñen a ver coa seguridade viaria e o calmado do tráfico. Son case urxentes porque supoñen un perigo para os peóns, como o cruzamento da Rolda de Outeiro cara á Avenida de Gran Canaria e outros que se nomean a elevación do paso de peóns da Rúa Honduras coa Avenida de Lavañou, nun cambio de rasante. Parécenos importante mudar o aparcamento na Rolda de Outeiro no seu tramo entre o cruzamento coa Rúa Manuel Murguía e a Avenida de Gran Canaria, porque hoxe en día ese aparcamento é en liña, e se o mudásemos a batería e recuperásemos así algunhas prazas que se perden coas obras que se están a executar no barrio, tamén axudaría a calmar o tráfico porque se reduciría o espazo dos carrís. No que ten a ver coa situación social do barrio, creemos tamén que é importante que se reforcen os servizos sociais
e de intervención na rúa. Consideramos fundamental atender tamén a mocidade do barrio con espazos públicos aptos para elas e para eles e tamén con programación cultural e de lecer. O reforzo da limpeza e o coidado e mantemento dos espazos públicos por parte do Concello tamén saiu nas conversas coa Asociación de Veciños de Lavañou e ven saindo reiteradamente con todas as entidades veciñais coas que nos reunimos a Cotío. Sería tamén interesante recuperar o proxecto de derrubar os muros da cidade escolar. A cidade universitaria de Riazor foi proxectada durante a República e ideada por Antonio Tenreiro coa idea de dotar o barrio, que daquela era un arrabalde da cidade, de zonas verdes, espazos abertos e peonís. Unha idea republicana que o réxime franquista desbotou, pechando cara a sí propio cada un dos edificios que se foron proxectando e construindo. O profesor Xosé Lois Martínez ven insistindo en derrubar eses muros que separan os edificios públicos, educativos e culturais do barrio, algo que se comezou no pasado mandato, mas debe proseguir. Así lograremos facernos con máis espazo público de calidade e zonas verdes e conseguiremos conectar o barrio entre sí. Parécenos tamén, por último, moi importante que desde o Goberno local se dirixan cara á veciñanza do Grupo María Pita, para informar en que estado está a tramitación administrativa das axudas da área de rehabilitación urbana, porque é certo que agora mesmo están nun estado de incerteza importante de cara, por exemplo, a poder compatibilizar estas axudas e os tempos de rehabilitación coas axudas para instalar ascensores, por exemplo. E, finalmente, como xa deixamos claro en varias ocasións neste pleno, estamos a favor da proposta da Asociación de Veciñas e Veciños de Lavañou na súa idea de converter o Soar das Percebeiras nunha zona verde. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Polo Grupo Popular, señor Rodríguez. Ben, bo día a todos. Señoras e señores da Marea, como lles gusta a vostedes complicar as cousas? E mira que, dende que as puxo de moda neste mandato o Partido Popular, isto das mocións de barrio é unha cousa ben sinxela, que se desenvolve en 4 pasos. O primeiro paso é que un grupo municipal da oposición fai súas as reivindicacións dunha asociación veciñal, dalles forma de moción e as trae ao pleno. Segundo paso. Despois, o resto dos grupos da oposición tomamos a palabra, previa emenda da Mareas a moción e de outros, porque non deixan vostedes un marco sen mover, constatamos que esas mesmas reivindicacións tamén nos foron trasladadas e, tras denunciar o abandono dos barrios por parte do Goberno, manifestamos o noso apoio. Terceiro paso. Entón, toma a palabra o Goberno e a señora Sobral empeza por preguntarlle á oposición que de que planeta vinimos. Pero non en plan afago, como Víctor Hugo Morales na famosa narración do gol de Maradona no 86, non. O pregunta literalmente que de que planeta vinimos porque sempre chegamos tarde, porque ela xa estivo ali. En concreto, en Lavañou, calculo que nos dirá que estivo entre 0 e 3 veces. Ollo que isto non é unha cifra ao tuntún, senón unha estimación matemática baseada no número de barrios da cidade e o promedio de 6 visitas ao mes facilitado hai 2 plenos pola propia señora Sobral. Máis de 3 veces vai ser complicado creerlo, aínda que tamén é certo que cada vez ten que adiar máis as visitas a determinados barrios, porque a cara amable e as boas palabras teñen un recorrido limitado e, cando pasa o tempo e os problemas non se solucionan, xa non convencen aos veciños. Logo, a concelleira de barrio enumerará todas as actuacións desenvolvidas polo Goberno nese barrio. Aquí é onde a oposición temos que estar un pouco atentos porque teñen certa tendencia a exageración e computan como investimento pois as bombillas LED que hai que sustituir nunha farola, a reparación dunha papeleira ou mesmo a reposición dun deses innovadores tapóns silenciosos cos que a señora Fontán dotou aos contenedores de lixo. Eso sí, no tocante aos investimentos futuros, ao que é realmente o obxecto desta moción, aí podemos relaxarnos os da oposición, porque sobre tal cousa nada nos van dicir. E, por último, cuarto paso, a moción remata co Goberno municipal facendo o que mellor sabe facer, levantar a man. Entón, a moción de barrio sai adiante por unanimidade. Así como funciona isto, pero non. Vostedes teñen acreditada xa unha capacidade de revirar as cousas e meten polo medio no punto 6 da moción a cuestión das percebeiras, que, ademais, o fan nos mesmos termos na que xa foi debatida e recitada neste pleno, e o fan instrumentalizando as necesarias demandas do barrio e malogrando o apoio unánime. Nós non imos contribuir a ese engano.
Todos sabemos, vostedes tamén, que ese punto non é posible. De non ser así, non se entende que non o abordaran vostedes nos 4 anos que estiveron ao fronte do goberno municipal. Este grupo sí está a favor da totalidade do resto das demandas para Labañou, incluídas na moción, e por iso, aínda que non podemos apoiala por os motivos que acabo de expoñer, tampouco a imos malograr, e por iso, igual que fixemos en outubro do pasado ano, cando trouxeron a moción a pleno, imos absternos. Dicía esta mañá o señor Martínez, teremos ocasión de decidir no futuro. Pois eso. En calquera caso, e remato xa, señores e señoras da Marea, non sufran. O certo é que por maioría ou por unanimidade, ou mesmo en caso de que non se aprobara, o resultado desta moción para o barrio será exactamente o mesmo. Nada de nada. Tal é o desleixo, e conclúo, polos barrios da cidade que esta semana a concelleira de barrio, a señora Sobral, foi noticia por terlle agradecido unha asociación veciñal a instalación dunha barandilla. Sen desmerecer a importancia da barandilla, que seguro era necesaria nese caso concreto, non deberían tomarse isto como unha gabanza, porque realmente ese agradecemento que é acreditar o nivel de compromiso deste goberno cos barrios nestes 2 anos transcorridos dende a restauración socialista. Máis nada e moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Señora Sobral. Gracias, señora alcaldesa. En primer lugar, me gustaría señalar que en lo que va de mandato, este Gobierno municipal ha realizado una inversión cercana al 1 millón de euros en obras de mejoras del espacio público, y no estamos exagerando, señor Rodríguez, y casi 200.000 en obras de edificación en el barrio de Labañou. Una inversión superior a la realizada en el barrio durante todo el mandato anterior. Entre estas actuaciones, ahí es donde empiezo a enumerar todo lo que hacemos, como nos adelantó el señor Rodríguez. Entre estas actuaciones figura la instalación de equipamientos biosaludables en Plaza do Carme y en Plaza Almirante Romay, recuperación del hórreo de San Roque, reurbanización de las calles Cultura y Pintor Francisco Llorens, renovación del pavimento en la calzada de las aceras de la avenida Gran Canaria y mejora en la accesibilidad en la calle Sor Joaquina. Además de esto, ya está en licitación la nueva zona multideporte de la Plaza de la Tolerancia y en fase de redacción el proyecto de iluminación del Millennium. También hemos atendido peticiones relativas a movilidad en la calle Maestro Anta y en el semáforo de avenida Gran Canaria con Ronda Outeiro, y se ha mejorado el entorno escolar del CEIP Emilia Pardo Bazán. En relación al Grupo María Pita, si bien es cierto que durante el pasado mandato se incorporó como área de rehabilitación y renovación urbana, el proyecto global para el espacio público se redactó en este mandato y se ha licitado ya la primera fase, que ahora está en redacción. Con respecto a la cuestión del Plan Especial Labañou M18, está previsto en el Plan General de 2013 y se está trabajando para que sea un buen equipamiento sostenible y que ofrezca también servicios de vivienda y protección oficial y servicios públicos a todo el barrio, incluido el Grupo de Viviendas María Pita y resto de vecinos. Por cierto, señora Delso, los informes ambientales no están indicando esos efectos negativos en los que insisten. Desde el área de seguridad ciudadana se está reforzando la presencia de patrullas de policía local en el entorno del centro cívico para tratar de que remitan los puntuales problemas de convivencia en la zona. También desde la Concejalía de Bienestar Social se está estudiando retomar el programa Educación en la Calle y ya está en marcha una completa programación de actividades juveniles que se anunciarán en breve. Todo ello en un barrio como el de Labañou, que además cuenta con un equipo de atención social que centra sus esfuerzos en la ayuda a las personas más vulnerables. Desde el área de medio ambiente ya han sido acometidas mejoras a lo largo de la avenida de Gran Canaria, desde la zona de Náutica hasta calle Venezuela, y se ha mejorado y ampliado el arbolado del entorno del Colegio Carlos Sotelo. También es importante reseñar que en un centro de reunión y zona de ocio del barrio, como es la Plaza de la Tolerancia, va a ser objeto de una mejora en el jardinamiento. Por otro lado, está a punto de comenzar el plan de regeneración de jardines y zonas verdes de la Plaza Torrente Ballester, de la calle Pepín Rivero y del entorno del centro cívico. Además, se ha mantenido una reunión con Costas para tratar la adecuación de las calas del entorno de San Roque para el disfrute de los vecinos, tal y como nos han solicitado en una reciente visita al barrio. Desde el área de comercio hemos lanzado el programa Tendas de Exame para el barrio Labañou, con la intención de ayudar al comercio de la zona a incrementar sus ventas. Dicho todo lo anterior,
queda sobradamente demostrada la implicación, sí, señor Rodríguez, de este Gobierno municipal con el emblemático barrio de Lavañou. Y así seguirá siendo, a pesar de que anunciamos que nuestro voto será en contra. Pero no se equivoquen, votar no a esta moción no es votar no a Lavañou. No es votar no a seguir haciendo mejoras en el barrio, no es votar no a seguir mejorando la calidad de vida de sus vecinos y vecinas. Votar no a esta moción es votar no a la utilización de un barrio y sus gentes como excusa para lanzar acusaciones espurias y absolutamente inaceptables en materia de pelotazos urbanísticos. Votaremos no a esta moción, pero decimos un sí rotundo a Lavañou. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Sobral. Procedemos a votación desta moción. Xa coa emenda de adición transaccionada entre a concelleira non adscrita e o grupo propoñente. Votos a favor da mesma? Grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Abstencións? Moi ben, queda rexeitada. Seguinte moción da Marea Atlántica sobre a ampliación da cobertura da renda social. Non constan enmendas á mesma. Señora Cameán. Sí, moitísimas grazas, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. Ben, hoxe traemos a este pleno unha proposta para abordar un dos retos que temos xa enriba máis inminentes e que teñen que ver con, lamentablemente, outra curva, non? Xa que nestes tempos falamos tanto de curvas, temos unha que vai disparada e que é a curva da desigualdade neste ano de 2021 e que compre afrontar. Ben, xa sabemos que os problemas da xente teñen moito que ver coa vida cotiá, teñen que ver con que non lles dá para chegar a fin de mes, ten que ver con que cada vez hai máis persoas que tiran de ansiolíticos, cada vez hai máis persoas que viven nun grado de incertidumbre que non é tolerable nunha sociedade como a nosa, que ademais denominamos como democrática. E creemos que para combatir todo isto, para combatir os problemas da xente, para axudar a que a vida cotiá sexa máis sinxela, sexa máis fácil, sexa menos medicada e poida ter máis garantías, é necesario ampliar a cobertura das políticas sociais. Temos a sorte, ademais aquí, na cidade, de contar con unha ferramenta, que é a Renda Social Municipal, unha ferramenta que foi aprobada xa no 2016 baixo o goberno de Xulio Ferreiro, que contou co apoio maioritario desta corporación, salvo o Partido Popular, que decidiu non apoiar esta ferramenta. Creemos que pode servir para axudar a todas as persoas que están pasando agora por un momento moi complicado e para iso propoñemos basicamente ampliar esa rede de seguridade. E como? Ampliando, por exemplo, o tempo de percepción en 6 meses máis, ampliando a cuantía para que cheguemos, polo menos, ao limiar da pobreza, que está nos 765 euros, facendo compatible a renda social municipal con outras axudas, como as axudas de emerxencia social, redefinindo e readaptando esta ferramenta ao momento actual. Para iso, sería necesario redefinir o concepto de vulnerabilidade social. Sabemos que hai novas realidades, sabemos que hai persoas que están nunha situación que en este momento, no 2016, non estaban contempladas e que creemos que temos que contemplar tamén nesta ordenanza. Facilitar o trámite, que sexa máis sinxelo, con menos burocracia, con menos papeleo e que permita a xente acadar este dereito. E creemos que é importante tamén que sexa incondicional, que non este vinculada a ese proxecto de inclusión, senón que nos casos nos que así se estimen por parte dos técnicos se realice, pero que nunca sexa unha condición obrigatoria. Creemos que nesta liña están indo xa, por exemplo, o Colexio Oficial do Traballo Social ou o Colexio Oficial de Educación Social na liña de continuar avanzando cara á xustiza social, novos dereitos sociais e agardamos contar co apoio maioritario do Pleno. Fálase moito aquí da polarización e eu sí que creo que é necesario que reflexionemos sobre cales son as causas desa polarización e que recordemos que tamén hai unha parte da sociedade que está dividida entre aquelas persoas que nacen con unha vida solucionada e aquelas persoas que nacen con unha vida que cada vez é máis costa arriba. Se algo aprendemos nesta pandemia é a necesidade de
construir xuntas. É a necesidade de poñer máis empatía e é a necesidade de non deixar caer e non deixar a ninguén atrás. Así que para que todo iso sexa real, traemos aquí esta proposta. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Señora Faraldo, seu turno. Grazas. A aguda crise económica que sufre o país pola pandemia deixa a súa pegada na nosa cidade facendo previsible, máis que previsible, unha elevada presentación de solicitudes da renda social municipal para atender as graves situacións de necesidade que virán. Non é necesario dibuixar un escenario dantesco nin ser tachadas de dramatismos excesivos. Só basta con botar unha ollada ás rúas, ao panorama actual. A alta demanda nas organizacións sociais, Cruz Vermella, Cáritas, Cociña Económica, Viraventos, Ecogalla, Gascos, só como exemplos. Ademais dos propios servizos sociais municipais, nos dan unha mostra do que está acontecendo ao noso redor. Pero é máis que previsible que, lonxe de aminorar o impacto da situación actual, esta tenda alza tras o paso despiadado da pandemia e do que supuxo e do que está supoñendo en canto a merma de ingresos, perda de postos de traballo, peche de negocios. Si ben é certo que desde o Ministerio de Traballo e Economía Social se traballou arduamente, así se recoñece desde diversos sectores, para frear as consecuencias económicas para os máis vulnerables, para os máis vulnerados, nin parangón as repercusións desta crise sanitaria coas coberturas durante a crise económica liderada polo goberno do PP. Tamén é máis certo que todos os esforzos son precisos para protexer as sufridas economías domésticas dos máis débiles. A renta social foi concebida no 2016 como unha prestación subsidiaria das que conceden outras administracións, polo que, entre outras cousas, non pode recibirse por persoas beneficiarias da Risga e, en principio, tampouco podería facerse se se percibe o ingreso mínimo vital. Sin embargo, este último si admite a posibilidade de ser complementado con outras axudas, o que obriga non só unha reflexión ao respecto, senón a revisión deste condicionamento. Do mesmo xeito, desde que se estableceu esta renta, o sueldo mínimo interprofesional subiu máis dun 30%, con un enorme impulso, sobre todo, desde o 2019, que, sin embargo, non tivo ese reflexo na renda básica. Así o exposto, estando de acordo cas medidas principais da moción, noso voto, como non, vai a ser favorable. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo BNG, señora Veiga. Grazas, señora Rei. Nós, desde o BNG, concordamos con que hai que reformar a ordenanza da renda social municipal. É algo que vimos dicindo desde finais do mandato pasado e neste mesmo mandato. Témolo asinado no acordo de investidura co Partido Socialista e recordámolo nun dos últimos plenos no que lle preguntábamos polas políticas sociais do Goberno municipal para afrontar a crise derivada da COVID-19. Estamos de acordo con que case logo de 5 anos de vixencia da renda social municipal hai que avaliar o seu funcionamento e a súa aplicación. Consideramos que, evidentemente, a situación mudou, e non só a nivel social pola crise que estamos a vivir, que é evidente, senón tamén a nivel xurídico. A renda social municipal haina que contextualizar nas novas realidades sociais, pero tamén no novo contexto xurídico, coas novas ferramentas de intervención social de que dispoñen as administracións públicas. Cando se aprobou a renda social municipal non había regulamento da Risga e tampouco existía o ingreso mínimo vital. Reiteramos tamén, como fixemos daquela, que esta ferramenta ten que estar inxerida nun plan de inclusión social que temos reclamado neste mandato e tamén cando se aprobou a renda. Pero vayamos ao contido da moción e ás propostas que nela se formulan, porque a nosa discordancia con algunha delas vainos levar a abstérmonos. Primeiro, proponse eliminar a incompatibilidade coas pensións non contributivas, cousa que é ilegal. Se o que se quere instar o Goberno do Estado e o Congreso dos Deputados a modificar a lei é outra cousa, mas non está así redactado na moción. Creo que temos que ser precisas e precisos para non caer en promesas que, cando menos desde aquí, non podemos cumprir. Estamos de acordo, sí, con facela compatível coas axudas de emerxencia social. Como filosofía, gustaríanos que se puidese facer compatível coa solicitude da Risga,
Pero o que pasa é que nos propuxémolo cando se aprobou a renda social municipal e díxosenos que iso non era posible. E agora que hai regulamento da Risga, máis aínda. Porque o que di o regulamento da Risga é que a Risga se pagará con efectos retroactivos desde que o expediente estea completo. Co cal, se unha persoa recibiu a renda social municipal durante uns meses e logo lle pagan a Risga con carácter retroactivo, o mellor ten que devolverlle eses cartos ao Concello e convertemos a persoas en vulnerabilidade social en debedores e mesmo podemos complicarlle a situación. En segundo lugar, non estamos de acordo con que se elimine a obriga do itinerario de inclusión social, de tal xeito que o seu incumprimento non implique a perda da prestación. Sobre todo, estamos en contra porque desvirtúa a natureza e o sentido con que naceu e se articulou a renda social municipal, que di na súa exposición de motivos. Está articulada como unha prestación económica orientada a paliar situacións transitorias de necesidade e garantir mínimos de subsistencia. A renda social municipal concíbese como unha medida de apoio a procesos de inclusión. A nova ordenanza pretende completar o marco de acción municipal de atención inmediata cunha norma que permita facer fronte desde a máxima proximidade e sen tardanza a situacións de necesidade social. E faise, nesta ocasión, a través dunha prestación económica periódica, na que o elemento determinante é a necesidade, que pon a quen sofre en situación de risco ou exclusión social. A renda social municipal ten como finalidade modificar as situacións de necesidade como apoio a procesos de inclusión, o cal require da periodicidade que exixe o establecemento dun itinerario de inclusión activa. Eliminar o itinerario de inclusión activa implica mudar a finalidade e o sentido da renda tal e como naceu e está estruturada. Implicaría unha mudanza máis global e asemellaríase a unha renda universal ou renda básica que xa teríamos que debater se a ten que implementar un Concello. No que ten a ver cos novos supostos de vulnerabilidade, estamos de acordo con revisalos e adaptalos á realidade, mas non con todos os que se nomean na moción. En cuarto lugar, no que ten a ver coas declaracións xuradas e autorización do Concello para comprobar datos, xa coñecemos pola experiencia das bolsas comedor cos permisos para acceder aos datos persoais das persoas que están en poder de outras administracións pode complicar e eternizar os procesos dunha axuda que ten que concederse da maneira máis áxil posible. Co que sí estamos de acordo é con que se poida ampliar o prazo de duración da renda social, a súa contía ou tamén que se adapten os supostos da unidade de convivencia para facela máis realista e, sobre todo, máis útil de cara a unha verdadeira inserción social. Nada máis. Moitas grazas. Por o Partido Popular, señora Gutiérrez. Buenos días a todos los presentes y a las personas que nos siguen a través de los medios. Que la situación social y económica es extremadamente delicada no es ninguna revelación. La sociedad viene arrastrando casi desde la crisis del 2008 condiciones socioeconómicas que hacen de la supervivencia de muchas familias un rompecabezas muy difícil de encajar. Es deber de las administraciones públicas proteger a esta población vulnerable y establecer un escudo social que reduzca la devastación laboral actual y el incremento de la misma que se prevé en los próximos meses. Es deber de la Administración pública diseñar un procedimiento ágil que en un plazo breve permita tener una vida digna a todas aquellas familias que coyunturalmente no ingresan lo suficiente para ello. Es deber de las Administraciones públicas establecer un plan activo de mejora de empleo y es deber de las Administraciones públicas conseguir la inclusión, la de todos los individuos, pero en especial de todos aquellos que quedan inhabilitados por cuestiones económicas. Es evidente que esta pandemia ha hecho surgir nuevas situaciones de pobreza que afectan a las personas con carencias materiales severas, algunas de ellas derivadas de empleos precarios, intermitentes o a tiempo parcial. Desde este grupo municipal no podemos más que apoyar cualquier iniciativa que permita remediar estos hechos. Ahora bien, creemos que es necesario hacer una lectura profunda en la interpretación de estas ayudas y no crear expectativas que tienen difícil puesta en práctica. Es necesaria una buena definición de la prestación que facilite la asistencia a todos y cada uno de las categorías de pobreza, las que se mantienen en el tiempo y otras más recientes. No parece razonable el incremento del importe de la ayuda a montantes equivalentes a los recibidos por personas en activo, por muy precario que estos sean, ya que esto puede trasladar para alguno un mensaje equivocado.
Por ello, es preciso conocer en detalle la situación del demandante, las características familiares y del entorno, para poder concebir una adecuada planificación de la asistencia. Importante contar con el factor de la temporalidad, para que no se pierda la esencia de la prestación. Los meses de duración de la ayuda tienen que servir para gestionar un posible itinerario laboral, porque la importancia de esta debe radicar en poner en funcionamiento otros mecanismos que faciliten el acceso al trabajo. El trabajo, que es el factor que realmente permite alcanzar la autonomía personal y la integración. Tomando, como no puede ser de otra manera, conciencia de que existen casos que son irresolubles y consideramos necesario complementar quizá la gestión actual que se realiza sobre estos plazos prolongados o extraordinarios a través de las entidades. Aceptamos que es necesario que se agilicen en la medida de lo posible los plazos de resolución, como también lo es que se ejecute en su totalidad el presupuesto asignado para este fin. En resumen, no podemos estar nada más que a favor de que exista una renta social, pero la realidad es que los plazos son lentos, las alternativas de ingreso mínimo vital de momento no llegan y por el momento es la RISGA el refugio más sostenido. No obstante, ponemos en cuestión aspectos como la eliminación de la obligación de realizar el itinerario de inclusión social, la acreditación mediante declaración jurada o el hecho de que de cualquier forma se pueda utilizar para la obtención de prestaciones las unidades de convivencia difíciles de controlar. Por todo ello, votaremos en contra. Gracias. Muchas gracias, señora Gutiérrez. Fecha de debate, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pues en primer lugar, anunciarles que nuestro voto va a ser negativo. No vamos a apoyar esta moción que presenta Marea Atlántica y no lo vamos a hacer porque creemos que efectivamente la renta social municipal y la ordenanza que la regula tiene que sufrir una serie de modificaciones, pero también es cierto que tienen que ser fruto de un trabajo técnico y de un trabajo sosegado, viendo las cifras, viendo los datos y viendo exactamente cuál es la letra pequeña de cada una de las cuestiones que ustedes aquí plantean. Efectivamente, la renta social municipal nace en el año 2016 y nace con una naturaleza clara y determinada, muy diferente a otro tipo de prestaciones a las que ustedes aluden aquí. Es una prestación municipal de carácter absolutamente subsidiario. Por lo tanto, y voy a ir punto por punto, desmontando lo que ustedes plantean desde un punto de vista estrictamente legal y técnico. Ustedes hablan de la compatibilidad de la renta social municipal y lo hablan de la compatibilidad con otras ayudas. En primer lugar, con la RISGA es incompatible porque así lo determina la regulación de la RISGA. Y con las ayudas que pueda ser compatible o con este tipo de prestaciones con las que pueda ser compatible, se hará compatible o no en función de su cuantía. La renta social municipal es más elevada, señora Faraldo, que el ingreso mínimo vital. Por lo tanto, difícil. Respecto al tema de la emergencia social, efectivamente, se puede estar de acuerdo en que la renta social municipal, una familia, una persona perceptora de renta social municipal pueda acceder a ayudas de emergencia. Ahora bien, ya se estableció en la ordenanza la incompatibilidad de manera expresa y manifiesta y lo estableció el Grupo Municipal de Marea Atlántica. Se puede establecer, lógicamente, la compatibilidad, pero no para aquellos casos o no para aquellos supuestos que en teoría ya vienen recogidos en el tema de la renta. Es decir, si la renta es una prestación que sirve para cubrir determinadas coberturas, como puede ser el alimento, como puede ser la solución habitacional, no tiene ningún sentido que exista otras ayudas para el mismo fin. Cuestión distinta es que puede haber otro tipo de necesidades que sí se están solventando a través de los convenios que se tienen con entidades, de manera que ninguna persona en este sentido queda descolgada. Respecto a la duración de la renta, que se amplíe en 6 meses más y que después pasen 2 y se vuelva a reenganchar de manera absolutamente indefinida, pues me van a perdonar, pero yo no estoy de acuerdo a priori en esa cuestión. Cuestión distinta es que desde el punto de vista técnico se puede observar determinados supuestos excepcionales en los que podamos estar ante esta situación, pero la renta social municipal tiene que ir acompañada siempre, sí o sí, de un itinerario de inserción y de un seguimiento de los trabajadores sociales, fundamentalmente porque si no nos
estamos encontrando en caridad en sentido puro y duro. Yo le doy a usted este dinero y a partir de ahí usted búsquese la vida como buenamente pueda. Y si no se engancha a la vida activa y si no se engancha usted a encontrar un trabajo que le permita la autonomía y la independencia del sistema público, es su problema, porque no va a haber ningún tipo de seguimiento. Los servicios sociales, la razón de ser de los servicios sociales es precisamente la intervención y el acompañamiento de personas en situación vulnerable para ayudarles con las necesidades cubiertas, lógicamente, las necesidades básicas cubiertas, para que puedan ser autónomos del sistema público. Por lo tanto, en este sentido, no tiene ningún sentido. Y después, respecto a la cuestión de las situaciones de vulnerabilidad social y capacidad económica, pues quizás tengamos que definir una serie de criterios. Pero yo no entiendo lo que ustedes plantean, no sé si es un tema simplemente de redacción, acerca del derecho de los menores que tengan beca comedor. ¿Qué estamos planteando? ¿Que los menores que tengan beca comedor tengan derecho a renta social? Situación COVID. Nosotros ya sacamos este año la convocatoria de becas comedor tratando de ajustarnos a las necesidades COVID, pero estamos hablando, vuelvo a decirlo de una manera clara, de una prestación social que se da en situaciones de máxima vulnerabilidad económica y que, por lo tanto, estamos hablando de la capacidad económica de una familia absolutamente nula e inexistente. Derive esta de la situación del COVID, derive esta de una situación cronificada. Y luego, respecto a otro tipo de cuestiones, para ser precisos, la renta social municipal respecto a la burocracia ya se está agilizando en la medida posible la burocracia, ya se ha puesto de acuerdo los servicios técnicos municipales con Xunta de Galicia y también con Seguridad Social para determinadas cuestiones. De facto, fundamentalmente por los perfiles a los que atiende la renta social municipal, porque también... Con esto acabo ya. ¿Quién tiene derecho a ingreso? ¿Quién tiene derecho a risga? Y, por lo tanto, ¿quién queda para el derecho a la renta social municipal? De facto, ya basta en muchas ocasiones la declaración jurada, porque no tenemos capacidad de ningún tipo para acceder a comprobación de determinados datos, fundamentalmente relacionados con los perfiles que cubren la renta social municipal, que son diferentes a los que cubre el ingreso mínimo vital y a los que cubre la risga. Por lo tanto, mayor rigor. Ten que rematar, señora. Mayor rigor y nuestro voto en contra. Muchas gracias. Imos proceder a votación de esta moción. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Gracias. Abstencións? Moi ben. Grazas, queda rexeitada. Turno xa para as mocións do Partido Popular. A primeira sobre convenios nominativos, a que hai unha emenda de sustitución do Grupo Socialista. Señora Gallego, ten a palabra. Muchas gracias. Estamos a 6 de mayo sin presupuesto, sin presco, sin negociar convenios ni las inversiones, eso sí. Todo el día fotos y portadas llenas de anuncios con maquetas que en muchos casos no cuentan por su decisión unilateral ni con proyecto ni presupuesto y que además ni van a ejecutar. milanuncios.com. Ahora vemos que esa obra que están haciendo en los cantones la ha parado Patrimonio porque no cuenta con autorización. Leemos en la prensa que, claro, pedirle autorización a cualquier ciudadano para que cambie una ventana y que el ayuntamiento no la solicite, pues hombre, tiene su cosa. En fin, esta moción... Instamos a la alcaldesa a consensuar con la máxima agilidad una modificación presupuestaria para aprobar nuevos convenios nominativos e incrementar los ya aprobados. No aceptamos la enmienda del Partido Socialista porque quiere blanquear la moción y queremos dejar constancia de la ilegalidad cometida por la alcaldesa al inadmitir las enmiendas en el pleno del día 24 de marzo, vulnerando los derechos fundamentales de los concejales recogidos en el artículo 23 de la Constitución, la Ley de Bases, el Reglamento Orgánico de Funcionamiento de las Entidades Locales, el Reglamento Orgánico Municipal, además de numerosa jurisprudencia, antecedentes de este Salón de Pleno y el criterio del secretario municipal al que la alcaldesa hace caso cuando le conviene. En esa sesión, la alcaldesa decidió arbitrariamente y sin informe jurídico que la avalara, no admitir a trámite ninguna de las enmiendas presentadas, impidiendo la votación y negando la posibilidad
de que el secretario general del Pleno se pronunciara al respecto tras solicitárselo en reiteradas ocasiones y a pesar de que en sesiones anteriores la propia alcaldesa solicitó su asesoramiento en circunstancias similares. En esta ocasión, y le dejó hablar porque sabía de sobra que no tenía razón, fue una imposición, decidió aplicar el rodillo. A pesar de que el secretario ya emitió informes sobre este asunto en juntas de portavoces y en otros temas similares, y es conocido su criterio por los concejales y por la propia alcaldesa, el Grupo Popular solicitó al día siguiente del Pleno un nuevo informe relativo a los derechos de los concejales a que se tramiten y voten sus enmiendas a los asuntos incluidos en el orden del día. Las conclusiones del informe, la normativa vigente y los numerosos antecedentes, tanto de este mandato como del anterior, ponen de manifiesto el derecho de los concejales a presentar enmiendas y que sean admitidas y votadas. Esperemos que ese informe lo guarde como libro de cabecera y no tengamos que pedir uno antes de cada pleno. Por eso presentamos alegaciones a la aprobación inicial por no haberse ajustado su elaboración y aprobación a los trámites establecidos en la ley. La alcaldesa tampoco las contestó porque las tendría que estimar y así desestimación por silencio administrativo. Lamentamos que el Gobierno municipal se negara a negociar aportaciones para el modificativo y presentarse una propuesta de convenios por la vía de urgencia y ya cerrada sin margen a negociación, pero lamentamos más la actitud dictatorial y discrecional de la alcaldesa al impedir votar las enmiendas presentadas por la oposición. Nuestras enmiendas incrementaban convenios con entidades sociales, deportivas, culturales, de empleo, de comercio y de educación por importe de 430.000 euros y daban de baja la misma cantidad en la partida de transferencias al INCE, del que es presidenta la alcaldesa, conocedora, por tanto, de que existía esa cantidad disponible en la fecha en que se celebró el Pleno. Es más, a una pregunta escrita nos contestó que no se había transferido ni un solo euro al INCE un mes más tarde de ese pleno. O sea, que es que sabía perfectamente que en la fecha del pleno, de los más de 5 millones que se transfiere el ayuntamiento al INCE, no se había transferido ni un solo euro, por lo que el presupuesto estaba disponible en su totalidad. También sabía, como presidenta del INCE, que la liquidación del presupuesto de 2020, firmada por ella misma, cuenta con un remanente de 1,4 millones. No hacía falta ningún informe técnico, y lo sabía. El 100% de la cantidad destinada al INCE estaba sin gastar, y aún así impidió la votación. Por eso, no vamos a hacer más guerra de este asunto, pedimos que se negocie ya, tal y como se comprometió, una ampliación de los convenios. Nosotros no vamos a renunciar todas las vías posibles si no se hace. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Señora Faraldo. E o tema dos convenios nominativos, incluso para unha recén chegada como a min, unha bomba de reloxería sobre un campo de minas. E claro, a alguén vai estalar nas mans, tendo a sensación de que os grandes presudicados son sempre os mesmos, os receptores que están esperando ver como acaba esta batalla. Porque si, nun momento dado, isto adquiriu carácter de batalla e a propia moción pon o acento no seu punto álxido, relatando como no pleno extraordinario do 24 de febreiro as emendas presentadas unha hora antes no pleno foron rexeitadas pola presidencia. E desta batalla campal entre modificativos, concesión de créditos extraordinarios, subvención nominativas do orzamento 21 prorrogado do 20, xurde esta moción que ven a pedir algo que o propio Goberno municipal recoñece como unha carencia do Goberno e, polo tanto, necesaria, porque na emenda que presenta o PSOE recolle, asumindo esa disfunción, a necesidade de consensuar con todos os grupos municipais e coa máxima axilidade a aprobación dos novos convenios nominativos ou incrementar os aprobados. É chamativo que pida na emenda o que está na súa man. Vendo que dunha maneira ou de outra vai a salir aprobada, sexa do PP ou sexa a emenda do PSOE, vai a salir aprobada, digo, a esencia principal da moción, o que acortará os prexuicios que se están causando as asociacións e que o conflito a partir de aí vaise centrar en aceptar ou non a proposta do PSOE que exclúe a parte da moción do PP que alude á polémica da non admisión a trámite das emendas e onde se tilda a votación de ilegal, por
cuestión que, por certo, está na vía judicial. Eu, chegadas a este punto, vou mester. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. O Grupo Municipal do BNG rexistrou o 27 de abril ás 13:15 horas a seguinte pregunta. Cando ten previsto o Goberno Municipal presentar un modificativo para ampliar o anexo de convenios nominativos? É dicir, fixémolo 6 días antes de que o Grupo Popular registrase esta moción. Non digo isto para negar a legitimidade do Grupo Popular a presentar unha moción sobre unha cuestión que o BNG xa tiña suscitado para debatir neste pleno. Digo simplemente para xustificar a brevidade da miña intervención, pois non quero anticipar todos os argumentos da pregunta que formularemos pouco máis tarde. Non vou entrar nas consideracións da legalidade que vostedes fan no texto da moción. O BNG non presentou emendas ao expediente M1 porque optamos por outro método, pero no pleno do 24 de febreiro fixemos constar a nosa discrepancia coa decisión da alcaldesa de que as emendas presentadas por outros grupos non se sometesen a votación. Naquel pleno, como é sabido, o BNG votou a favor daquel modificativo. Fixémolo, e así o expuxemos tamén, para non causar un prexuízo ás entidades, facilitando que se aprobasen os convenios máis apremiantes. Pero tamén fixemos constar que o noso sí era un sí condicionado a que se abordase con celeridade unha nova modificación dos orzamentos para ampliar os convenios, incrementando recursos e incorporando a máis entidades. E non entendemos que, pasados 2 meses e medio, sigamos sin ter noticias da ampliación dos convenios. Do mesmo xeito que non entendemos non ter noticias do Presco e doutras moitas cuestións. En calquera caso, parécenos razonável a emenda presentada polo Grupo Socialista que mantén a parte sustancial do texto que se somete a votación, por moito, como dixo a señora Faraldo, que sexa chamativo que inste a consensuar uns convenios cando está na súa man iniciar ese proceso, pero de non prosperar a emenda do Grupo Socialista, en calquera caso, votaremos a favor da moción, porque, aínda que o Grupo Popular pretende poñer o foco nunha cuestión de legalidade, e sobre iso terán que pronunciarse os tribunais, non este Grupo Municipal, queremos que quede claro o sustancial. É imprescindível abordar dunha vez a ampliación dos convenios. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. A aprobación dos convenios nominativos en apoio ás entidades do terceiro sector puido ser o pasado 24 de febreiro un momento de celebración neste salón de plenos por apoiar entidades que están en primeira liña desta crise, chegando a moitos lugares que son absolutamente esenciais. Puido ser un momento de celebración e puido ser un momento de unanimidade, de acordo entre todos os grupos, pero non foi así e rematou cunha demanda no xulgado. Isto se debe a que a tramitación dese capítulo 4, a lista de convenios nominativos, foi non só atropelada e de urxencia e con todos os avatares habidos e por haber, senón ademais pechada, sen negociación co resto dos grupos que, no caso da Marea Atlántica, dixemos que en situación de emerxencia era necesario un maior esforzo por parte do Concello. Ante esa falta de negociación, a Marea Atlántica presentou unha serie de emendas que abordaban aspectos tan importantes como o senfogarismo e a solución a casos de persoas que non teñen fogar. E a alcaldesa, arbitrariamente, e entendemos que en contra da lei, inadmitiu as emendas coa excusa de que podían afectar a fondos comprometidos. Non era certo, xa nos preocupamos dende a Marea Atlántica de que esas emendas non afectaran a fondos comprometidos e se retiraran fondos de partidas que a nós nos parecen agora mesmo non prioritarias como poden ser as de publicidade e propaganda. Ese era o motivo real polo que o goberno de Inés Rei inadmitía as emendas da Marea Atlántica. A publicidade e a propaganda é o combustible deste goberno, que está moito máis volcado en incidir sobre a apariencia da súa xestión e a apariencia das cousas que en solucionar problemas reais das persoas agora mesmo na Coruña. De feito, diríamos que o goberno de Inés Rei vive nun mundo
irreal, nun mundo histórico onde a alcaldesa se dedica a recuperar o esplendor na Coruña desbloqueando cousas. Pero no mundo real, estamos efectivamente a 6 de maio, non hai uns orzamentos municipais, non hai unhas medidas de reactivación económica, seguimos agardando por a recuperación deses convenios que iban vir nunha segunda tanda, seguimos observando a falta de xestión en áreas como a cultura, como a medio ambiente, como mercados, a falta de xestión nos barrios, benestar social, etc. E o tema é que esa diferencia entre o mundo histórico de Inés Rei e o mundo real, onde a xente ten necesidades e está nunha crise económica, custa diñeiro. Custa diñeiro en publicidade e en propaganda, polo menos 1 millón de euros que se dedican sobre todo a estas partidas. O que puido ser un momento de celebración e era a aprobación dos convenios e as subvencións nominativas coas entidades do terceiro sector rematou no xulgado, porque, a diferencia do que opinan aquí algúns representantes da corporación, é grave a inadmisión das emendas. E é grave porque afecta a dereitos fundamentais recollidos na Constitución, pero non só os dos nosos dereitos fundamentais como cargos electos, senón os da xente que nos escolleu como representantes. E é gravísimo. E hai enorme profusión de xurisprudencia dicindo que era necesario admitir esas emendas, aínda no caso de que afectaran a créditos comprometidos, que non era o caso, pero aínda así. E rematamos no xulgado, pedindo non que se cuestione a aprobación de convenios que son agora mesmo necesarios, senón que se tome en consideración a admisión das emendas e a garantía de que dende esta alcaldía se van defender os dereitos fundamentais e de participación dos membros desta corporación e das persoas que nos escolleron, que son moitos milleiros de persoas para participar nos asuntos públicos. A Marea Atlántica vai votar a favor da moción do Partido Popular, entendendo que efectivamente sigue sendo necesario recuperar eses convenios e sigue sendo necesario facerlle ese reproche ao goberno local, e votaremos en contra da emenda presentada polo Partido Socialista, porque elimina ese reproche que eu creo que deben escoitar, moito me equivoco, ou non será a última vez que o escoiten, posiblemente. E xa acabo, en boca do xuíz. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Gracias, señora Gallego, por ir por partes. Dalle sempre por falar nos asuntos que traen de outros temas. Bueno, pois é unha forma de enfocalo. A verdade é que vostede comence falando dos cantóns, señora Gallego, a verdade é que debeu de escocer moito que a alcaldesa puxera por diante os intereses da cidade e os intereses dos coruñeses e que non permitira que ninguén dende Santiago decida o que hai que facer na Coruña. Decía a alcaldesa onte, el puerto non está en venta, non podemos aceptar la propuesta de la Xunta de quedarse con el 51% de los muelles de Batería y Calvo Sotelo. El puerto es de los coruñeses y seguirá siéndolo mientras sea alcaldesa. E vostede, señora Gallego, é consciente de que isto é así, é consciente de que meteron o zoco e é consciente tanto porque vostede hoxe repiteuno na súa intervención. Pero que casualidade que xustamente hoxe remiten unha carta que, por certo, non paraliza absolutamente nada, e actuando co berrinche, non só dicen que van a paralizar algo sobre o cal non teñen a capacidade de paralizar nada, senón que, casualmente, a Xunta coordinada co Partido Popular pedindo o expediente. Teñen que afinar un pouco máis. Non existe proxecto. O proxecto do que vostedes fagan, o proxecto solicitado non existe. Son obras de mantemento, señora Gallego. Agua, fixeron agua. Cando queiran atacar a señora alcaldesa, teñen que buscar mellores argumentos. E, desde logo, teñen que procurar que os ataques non sexan a cidade e os intereses dos coruñeses e das coruñesas. Porque se agora van a facer aquí o mismo que xa fixeron en Vigo, en fin, creo que van a facer un mal negocio. Paralizar actuacións que son precisamente pensando no benestar dos coruñeses e das coruñesas, como está
explicando a nosa alcaldesa todos os días, pois creo que non van a traer nada bo. Eu o que lle invito é a que busquemos puntos de entendemento e de acordo. E, por certo, non aceptan a emenda porque vostedes queren actuar como xuíces. Por agora, a legalidade ou non dunha actuación a determinan os xuíces. Eu, señora García, ten que permitirme, eu non vou a ser tan atrevido de decir o que van a determinar os xuíces, porque, bueno, pues pareceme que non teño esa capacidade. O Goberno non pretende blanquear nada. O Goberno comprometeuse e comprométese a levar adiante, se é posible, co acordo de todos, unha boa parte das melloras propostas nos convenios. Tal como dixo o señor Jorquera, nese compromiso estamos e, señora Gallego, eu agardo que sexa posible. Por certo, o mundo irreal do que falan é moi real. Outra cousa é que, cando lles tocou gobernar o Partido Popular e despois a Marea, non fixeran o que tiñan que facer. Sí que se desbloquearon cousas. Non sei se o mundo irreal é no que viven vostedes. O convenio do CHOAC desbloquease neste mandato baixo o mandato de Inés Rei. A intermodal desbloquease neste mandato baixo o mandato de Inés Rei. A rexeneración da Ría do Burgo, a súa licitación, se fai neste mandato baixo o liderazgo de Inés Rei. A pasarela de Pedralonga, que levan falando dela nos últimos 10 anos, se licita baixo o liderazgo e o mandato de Inés Rei. E, por certo, despois de 17 anos, o tren a Langosteira e o compromiso, eso que vostedes decían, que non tiñamos peso ningún, que non nos recibían, o que hai é feitos. O tren a Langosteira se desbloquea baixo o mandato de Inés Rei. Polo tanto, señora Gallego, incorpórese vostede ás fotos. Non se quede fora da foto, porque se pode ser útil e se pode chegar a acordos con Ábalos, con Feijóo, co presidente da Diputación e con todos os grupos políticos desta corporación. Pensemos en positivo e deixen de intentar ocupar o papel dos xuíces, que son os que deciden se as cousas son legales ou ilegales. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación. En primeiro lugar, da emenda de non prosperar esta da moción. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Decae a emenda. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Prospera a moción. Segunda das mocións do Partido Popular para mellorar o barrio do Castrillón. Hai unha emenda de sustitución de Marea. Si tiveran a ben axustarse aos tempos, que son de 3 minutos, daría tempo a debatir as dúas mocións que quedan antes de facer o parón. Grazas. Señora Gallego, non. Señor Coira. Buenos días y muchas gracias a los empleados del Ayuntamiento que abren posible el desarrollo de este pleno, a las personas que nos acompañan en el salón de plenos, a los miembros de la corporación y a aquellos que nos siguen por streaming, donde quiera que estén. Está claro que los problemas en los barrios no dejan de aumentar. A medida que va pasando el mandato, los problemas en los barrios se multiplican y se agrandan. La moción de hoy es un ejemplo más, como otras muchas que hemos traído este grupo y otros grupos, de una realidad que sucede en todos los barrios. Están cansados y hartos de buenas palabras, de fotografías y ven que reiteradamente sus demandas se incumplen. El barrio del Castrillón viven aproximadamente 8.000 coruñeses que están deseosos de que este ayuntamiento solucione algunos problemas que llevan reiteradamente planteándole durante mucho tiempo. En una reunión mantenida con la asociación de vecinos, con una de las asociaciones de vecinos del barrio las pasadas semanas, salían algunos de estos problemas que también son frecuentes en muchos barrios de la ciudad y que, insisto,
ustedes no son capaces de solucionar y algunas veces cuando quieren solucionar algunas cosas que no se les piden, lo que hacen es crear problemas mayores y problemas que no existían. Los vecinos del Castellón, insisto, y los de muchos otros barrios de la ciudad tienen problemas con la limpieza, con el mobiliario urbano que está deteriorado, con aceras estrechas o defectuosas, problemas en el firme, que está en mal estado, en zonas invadidas por la maleza que dificultan el paseo y problemas también muchas veces de seguridad, con, en este caso, en algunos puntos del barrio, con venta de drogas, o un problema que también se reitera mucho, problemas con las líneas de autobuses, con las paradas, con las frecuencias. Ustedes tienen la habilidad de esto que a veces a los vecinos les parecen unas cosas sencillas de solucionar, problemas de limpieza, de mantenimiento, de viales, de sustituir un banco, de poner un banco, de cambiar una papelera, pues lo convierten en algo imposible, que ustedes no son capaces, por lo menos en el caso del Castellón y en otros muchos barrios más, también pasa lo mismo que hemos visto aquí, de solucionar. Pero lo que ya les desespera a los vecinos del Castellón y a todos los vecinos de La Coruña es ver una infraestructura terminada como es el Polideportivo del Castellón y que no la abren. Los vecinos están ya hartos de ver que esto se retrasa reiteradamente mes tras mes. En noviembre del año pasado, la señora Rey, acompañada de la señora Martínez, fueron a estas cosas de sesiones de fotografía que hacen en ocasiones, fueron a visitar esta obra. Los vecinos les volvieron a reiterar la preocupación de que una infraestructura que realizó el PP, que estaba ya terminada, ¿cómo podía no abrirse? ¿Cómo a estas alturas estábamos con esa instalación cerrada? 6 meses después, hoy, en mayo, esa instalación sigue cerrada. Por lo visto, hay problemas de que no tienen el equipamiento, aún no sabemos cómo vamos a gestionarla, y los vecinos, la verdad, es que no lo entienden. Se quejan de que una instalación que está terminada, es inexplicable. Y después también se quejan de cosas muy asombrosas, ¿no? Que no se les informe sobre la situación de los polígonos urbanísticos del barrio. No creo que sea difícil explicarles e informarles de eso. Que no se tomen medidas para ver si hay alguna solución para abrir la avenida La Concordia. No creo que sea tan difícil informarles de eso y buscar alguna solución para eso. Se quejan de no haber tenido el apoyo de este ayuntamiento para evitar el cierre de una oficina bancaria que terminó y dejó a miles de vecinos de Castellón sin estos servicios, de que no se les escuchen sus propuestas para termino ya, de una parcela municipal de 8.000 metros cuadrados. No creo que sea tan difícil. Señor socialista, hagan un poco más de barrio. Las quejas son reiteradas. Los vecinos y la Asociación de Vecinos de Castellón se quejan de que ustedes no les hacen ni caso. Hay que hacer más barrio. Es una forma más de hacer ciudad. Atiendan, por favor, los problemas de los vecinos y apoyen esta moción. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Poira. Señora Faraldo. Grazas. Nesta última moción vou a declarar sin tapuxos as miñas dúbidas. O PP presenta unha moción de melloras para o barrio do Castellón e Marea Atlántica presenta unha emenda de sustitución que cambia por completo a do PP, sendo en sí mesma outra moción. Ante a dúbida de que sería o máis apropiado para o barrio, que mellor creo que podía aclaralo é a súa propia asociación veciñal. Manos á obra, me puxen en contacto co presidente, a colación ademais do asunto terceiro da orde do día de hoxe, e lle manifestei a miña teoría. É posible que decaiga a emenda de Marea Atlántica porque o PP conta con máis peso de votos e entendo que non a vai aceptar. Vendo as dúas mocións, cal nos parecería a máis axeitada. E chegamos a unha postura pragmática. Se aprobe o que se aprobe, supón beneficios e acordos de mellora para o barrio. E eu, disciplinada con que máis entende, o vou a seguir a pés xuntillas. Saia o que saia, conta co meu voto favorable, sabendo que iso é o que faría o propio presidente da Asociación de Veciños de estar hoxe na miña posición. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Este mes cúmplense 2 anos dende a celebración das eleccións municipais. Chegamos ao ecuador do mandato e xa se albiscan ao lonxe no horizonte as municipais de 2023.
Non sei se isto fai que o PP e o BNG nos empecemos a marcar mutuamente, mas o certo é que nós tamén nos reunimos coa Asociación de Veciños, concretamente fixémolo o luns 26 de abril. Froito desa reunión, o día seguinte, martes 27 de abril, 6 días antes do rexistro desta moción, registramos unha pregunta oral para debate neste pleno sobre o complexo deportivo do Castrillón. Recollendo unha proposta da Asociación de Veciños, registramos un rogo oral sobre a necesidade de honrar a memoria de Rafael Várez, do mesmo xeito que tomamos nota de outras moitas demandas para a nosa actuación no que resta de mandato. Mais disputas polo copyright aparte, imos votar a favor da moción. Os problemas do Castrillón, o meu barrio, son comuns os de outros moitos barrios. É necesario humanizar o barrio e gañar espazo para o peón. Hai moitas rúas con beirarrúas estreitas, en algúns casos simplemente inexistentes. Hai un descontento xeralizado coa falta de limpeza en moitas zonas. A asociación expresounos tamén a súa queixa coa mala recollida de voluminosos e problemas diversos, como a saída de pluviais na Rúa Bergondo ou a acumulación de auga na saída da chamada Praza Roxa. Outro problema é o das casas en ruínas na Rúa Montes ou na avenida Casanova de Irís, que moitas veces son foco de drogadición e de conflitos. A asociación tamén nos expresou o seu malestar porque non se executase a proposta aprobada nos orzamentos participativos de facer rotondas nas interseccións da avenida Casanova de Irís coa Rúa Bergondo e coa Rúa Begondo, ao tempo que demanda cambios no proxecto de urbanización de Fariña Ferreño. Non todas estas demandas están recollidas na moción, mas en calquera caso o BNG ten o seu xeito de facer as cousas. Nos preferimos tomar notas destas demandas para as nosas propias iniciativas en vez de andar emendando sempre por sistema as iniciativas de outros grupos. É o noso xeito de facer as cousas. Mas estes problemas que acabo de enumerar únese unha singularidade do barrio. O Castrillón é un barrio a medio urbanizar, non está completada a trama urbana. Froito diso, hai avenidas e rúas necesarias para a conectividade do barrio con tramos pendentes de abrir, caso da Avenida da Concordia, da Avenida Casanova de Irís e de outras, e hai espazos pendentes de urbanizar que sufren un preocupante proceso de degradación. Por iso, coincidimos na necesidade de iniciar os trámites que permitan a apertura da Avenida da Concordia e de que a veciñanza sexa informada sobre o desenvolvemento de 2 polígonos pendentes de urbanizar. E, por suposto, coincidimos na necesidade de que se produza a apertura no prazo máis breve posible do complexo deportivo, pero disto falaremos na pregunta que presentamos sobre esta cuestión e que se debatirá hoxe pola tarde. Reitero, en calquera caso, o voto favorável do BNG a esta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora. Sí. Resulta que as mocións de barrio, señor Rodríguez, señora Sobral, señor Coira, deberían ser a voz da veciñanza e non dos partidos. Unha parte do noso traballo é buscar o consenso, os puntos en común. Por iso non podo estar máis que sorprendida da ausencia de intención sequera de buscar o entendemento entre nós, tanto nesta moción sobre as demandas do barrio do Castrillón como na que xa debatemos sobre as demandas do barrio de Lavañou. En ambos casos recollemos o sentir da veciñanza e contrastamos estes días as súas aportacións ás mocións presentadas. De aí a nosa emenda que neste caso recolle as aclaracións plantexadas pola entidade veciñal e que se non é aceptada obríganos lamentando moito a votar en contra. O que vai quedando cada vez máis claro neste mandato é que no urbanismo o PSOE, do mesmo xeito que fixo o PP cando gobernou, a súa principal preocupación son os pelotazos, os mamotretos e as intervencións no centro da cidade e o desleixo decidido aos barrios. O PSOE e o PP danse no urbanismo a man e non a soltan. E logo está o incomprensible, a paradoxa, o ridículo, que é o que está acontecendo no Castrillón, onde a piscina e o polideportivo, demanda histórica, promesa electoral dende os primeiros 2000 por parte de todo o partido político que se achegou a María Pita. O PP, señor Coira, non construiu ningunha instalación deportiva no barrio do Castrillón, ningunha. O goberno que desbloqueou aquela promesa de tantos e garantizou a súa xestión pública foi o goberno da Marea Atlántica e do alcalde Xulio Ferreiro. Iso é un feito. A piscina e o polideportivo do Castrillón deberían estar xa abertas e desfrutadas pola veciñanza se non fose polo bloqueo insensato do PSOE no mandato pasado, cando en 2018 bloqueou no Consello de Musa os fondos necesarios para a súa licitación. E agora que o PSOE goberna cunha oposición que non merece, o actual goberno municipal anuncia a bombo e platillo que a instalación estará aberta en abril.
Estamos a 6 de maio lembrando ya ao Goberno que ten pendente de realizar unha ampliación de capital de Musa que aprobamos por unanimidade toda a oposición no mes de decembro. Dende a Marea Atlántica estamos moi, pero que moi preocupados pola absoluta e manifesta incapacidade de xestión deste Goberno municipal no que respecta ao equipamento do Castrellón. E reitero que xa dixen no Consello de Administración de Musa e na última Comisión de Deportes, e seguirei dicindo, e que ademais ratifica o informe de viabilidade que ten o Goberno na súa man. A opción lóxica e eficiente é apostar por unha xestión pública no Castrellón xunto con San Diego, cuxa concesión, señora alcaldesa, remata o vindeiro 25 de maio. Lamentablemente, padecemos un Goberno municipal que quere ir contracorrente, disposto a tomar a peor decisión posible, manter a xestión privatizada, tal e como recoñece o plan de contratación recentemente publicado. Parece como se non se atrevesen a dicilo públicamente e toman a decisión acalada. A verdade é que non sei a que agardan. A concesión remata todas as prórrogas, xa a prórroga aquela aprobada con pinzas en unha xunta de goberno fai 6 meses, remata definitivamente o vindeiro 25 de maio e a situación dos traballadores e dos usuarios da instalación de San Diego é de incerteza absoluta. Dígolles que están a tempo de rectificar e agardo que rectifiquen. E xa, remato xa, simplemente comentando un par de cuestións que incorporamos na nosa emenda e que son os matices que comentaba que plantexan os veciños e que non nos parecen menores. Ao respecto do proxecto de urbanización Fariña Ferreño, non demandan información sobre o desenvolvemento urbanístico dos polígonos. Xa o coñecen de sobra. De feito, presentaron alegacións. O proxecto de compensación do Parque de Oza coloca varios mamotretos de edificacións con unhas tremendas alturas que sombrearán parte do Parque de Oza. O que pide a veciñanza é que se teñan en conta as emendas plantexadas pola entidade veciñal e que se estuden as posibilidades para reducir a edificabilidade no proxecto do Parque de Oza. E en relación á Avenida da Concordia, tampouco hai nada que negociar ou acordar, senón que tan pronto, cando estea presentado no Concello, o proxecto de urbanización da Avenida Concordia, que en todo caso deberá ser executado polos propietarios do solo, este sexa inmediatamente trasladado para o seu coñecemento á entidade veciñal. E incorporamos unha demanda non menor e que a entidade veciñal sexa, por favor, recibida pola señora alcaldesa para tratar directamente con ela as demandas do barrio. Máis nada, grazas. Moitas grazas, señora Sobral. Gracias, señora alcaldesa. Señor Coira, señores y señoras del PP, como concejala de barrios, me gustaría agradecerles todas sus aportaciones a la hora de querer colaborar con este Gobierno, trasladando la serie de propuestas que acaban de exponer para la mejora del barrio El Castrillón y de la calidad de vida de sus vecinos y vecinas. Quiero informarle que muchas de ellas ya nos han sido trasladadas y serán ejecutadas a la mayor brevedad posible. Sabemos de la complejidad de algunas de estas peticiones, pero este Gobierno municipal va a hacer todo lo posible para contribuir a la mejora del barrio acometiendo las actuaciones pertinentes tal y como hemos venido realizando. Se han invertido cerca de 500.000 euros en mejoras del espacio público en el barrio del Castrillón y, entre otras, se han realizado las siguientes mejoras. Renovación de la Plaza de la Concordia, acondicionamiento de las pistas deportivas del Parque de Oza, renovación eficiente de la red de alumbrado público, ampliación de la red de pluviales en la Avenida de la Concordia y en la calle Fariña Ferreño, mejora de la accesibilidad de la parada del bus de Avenida de la Concordia y actualmente está en marcha la reurbanización y humanización de Rafael Várez Vázquez por un importe superior a los 500.000 euros. Lo que sí nos resulta curioso es que el PP pida ampliación de aceras y mejorar los entornos de los colegios, pero a la vez critican en sus preguntas escritas que se supriman plazas de aparcamiento en obras en entornos escolares seguros como la peatonalización de Monte das Moas o las obras en la Avenida de la Concordia para adaptar esos espacios al proyecto ANCAS. Señoras y señores del PP, por favor, aclárense. Por otra parte, me gustaría informarles de que no existe retraso alguno en la obra del Complejo Deportivo del Castrillón, pues el plazo de fin de obra era el pasado mes y así ha finalizado en tiempo previsto. Ahora mismo se está llevando a cabo desde el área de deportes todos los trámites para su puesta en marcha y a la mayor brevedad posible los vecinos y vecinas del Castrillón podrán disfrutar de sus instalaciones y actividades.
Desde el área de seguridad ciudadana se ha procedido a intensificar la vigilancia sobre el menudeo de drogas con patrullas de la policía local, recorriendo todo el barrio y más concretamente en las inmediaciones del referido Camino de la Iglesia, colaborando en todo momento con el cuerpo competente en la materia, que es la Policía Nacional. Desde el área de medio ambiente se han acometido las siguientes actuaciones. Se han desbrozado algunas zonas del barrio, se han enviado órdenes de ejecución de limpieza sobre solares particulares, se han colocado contenedores nuevos, actualmente se está proyectando la mejora de la plaza de Pablo Iglesias, también se van a reforzar las actuaciones de limpieza viaria y se va a realizar una renovación de papeleras, no solo en el barrio, sino también en toda la ciudad. No quisiera finalizar mi intervención sobre el barrio del Castrillón sin recordarles que este Gobierno siempre está dispuesto al diálogo. Y recordarle especialmente a usted, señor Rodríguez, que a esta concejala de barrios no le importa absolutamente nada coger y pasar la fregona, como me dijo usted en el pleno pasado, si con ello puedo contribuir a la mejora de nuestros barrios. Votaremos a favor de esta moción porque es nuestra voluntad seguir trabajando para la mejora del barrio de Castrillón. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Sobral. Hai unha emenda que non aceptan. Ben, pois, en primeiro lugar, se votará a emenda presentada pola Marea Atlántica. Caso de non prosperar, se votará a moción. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada a emenda. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada a emenda. Imos facer unha pausa. Sí. Pediría terminar, porque por 15 minutos que falta... Diego, se foran 15 firmaba eu. Pues 20. Están facendo as mocións que teóricamente duran 15 minutos en 25. Toco a campana por segunda vez e lles dá todo igual. Pero ningún problema, eu sigo que non... Eu aguanto. Yo propongo para una moción que queda terminar el turno de mañana mociones y por la tarde las orales. Moi ben, eu propoño que se axusten os tempos. Inicia o debate desta moción a señora Gallego. Bueno, pues antes de empezar con la moción, quería responder al señor Laje. Los cantones, sí. Titulares y titulares de periódicos, que es lo que tiene. Ensayo general para construir los cantones, tal, bueno, en fin. 3 o 4 días a doble página en toda la prensa. Entonces, yo no sé si paralizan o no paralizan. Yo acabo de leer una noticia que me mandan de la prensa diciendo que no han mandado el proyecto a patrimonio cuando un ciudadano va a cambiar una ventana en Camino de Santiago y zona Pepri, eso va a patrimonio, ¿o no? Eso va a patrimonio. Pues aquí se cambia la sección de una vía. O han contado de más a la prensa y nos venden un proyecto maravilloso cuando van a hacer una obra de mantenimiento, o no es una obra de mantenimiento, no hay más. Y yo, ningún interés en salir en la foto, es que ninguno. Como mucho fotos con los vecinos, que son las que me verá usted, probablemente. Vamos a ver, la moción. Hemos llegado a una transacción con el Partido Socialista, que acepta nuestra moción cambiando, bueno, el párrafo 2, que quedaría de la siguiente forma. Solicitar al Gobierno de España, esto ha sucedido hace 5 minutos, por eso lo digo ahora, no está por escrito. Solicitar al Gobierno de España que ponga en marcha el Fondo para la Reconstrucción Local de 3.000 millones de euros sin fondo para paliar el déficit de transporte público local de 1.000 millones de euros y, por último, que permita a los concellos, diputacións, cabildos y consellos de nuestro país gestionar el 14,6% de los fondos de recuperación europeos. Bueno, el Tribunal Supremo ha avalado que Sánchez y la señora Montero discriminaron a las comunidades autónomas y a las entidades locales al decidir no atender a sus obligaciones legales y no pagarles el IVA que deuda desde 2017. Eso lo dice el Tribunal Supremo, estimando el recurso de la Comunidad Autónoma de Castilla y León. Lo dijo hace unos días, ante la rotundidad de tal sentencia. Esta moción parecida la hemos traído ya a este salón de plenos.
pero bueno, no ha prosperado y desde luego no le han hecho caso, pero me imagino que ante la sentencia del Tribunal Supremo, rotunda, y ante este compromiso totalmente, la falta de compromiso totalmente contrario a la ley y desleal del Gobierno de España con las entidades locales, bueno, pues exigimos nuevamente al Gobierno del Estado que cumpla la ley y haga efectivo el pago de los 750 millones que adeuda a las entidades locales y a las comunidades autónomas 2.500 millones. Exigimos también que deje de discriminar a los ayuntamientos y entidades locales y ponga en marcha un fondo para la reconstrucción local de 3.000 millones que prometió en su día, pero que no incluyó en los presupuestos generales del Estado, y un fondo para paliar el déficit del transporte público local de 1.000 millones y permite además a las entidades gestionar el 14,6%. Celebramos que hayan retirado la enmienda porque es el Estado el que recibe los 140.000 millones de fondos europeos y a Galicia le debe 204 del IVA y 107 incentivos no pagados. Transferido a Galicia es para ayudas directas a los autónomos, no le gusta lo que digo y me corta antes que a nadie. Al Estado. Rematou o seu tempo, señora Gallego, moitas pues grazas. moi ben, Rematou o seu tempo. Señora Faraldo, turno para vostede, 3 minutos. Bueno, a simple vista a moción parece unha tomadura de pelo integral, señora Gallego, sinto, pero teño que dicilo. Primeiramente, no seu momento, o ministro de Facenda do PP, Cristóbal Montoro, implantou con alevosía e nocturnidade un sistema electrónico para xestionar o cobro do IBE, o que produxo no 2017 un desfase dun mes nos distintos pagos polo que as comunidades autónomas non percibiron a liquidación do mes de decembro. Vamos, que o problema o creou o PP falando en Román Paladín. No ano 2019, o Goberno Central tratou de solucionar o problema consignando nos presupostos xerais do Estado unha cantidade maior destinada ás comunidades autónomas e ás entidades locais. E o PP votou en contra deses orzamentos onde se arranxaba esta situación. Isto lembrando que os gobernos locais do PP durante o mandato de Rajoy non levantaron siquera voz ao respecto de solicitar a devolución dese IBE. Suliñar é certo que a sentencia do Tribunal de Castela León dá razón, pero sentencia e sinala un claro culpable á hora de deixar as comunidades autónomas e as entidades locales sin cobrar o IBE do 2017. Ao PP, primeiramente implantando ese sistema electrónico que de cobro que desfasou os pagos da liquidación nas comunidades autónomas e, segundo, votando en contra dos orzamentos do 2019 onde se arranxaba este pago. En canto aos puntos que se inclúen na moción, o un foi ao Congreso en xuño do 2020 e o Ministerio de Facenda deixou claro que habería que buscar fórmulas alternativas, flexibilizando a regla de gasto ou creando un fondo extra de liquidez para as comunidades autónomas e as entidades locales. O PP non se posicionou ao respecto. No punto 2 non ten sentido, xa que cada ministerio establece os seus criterios e no de dereitos sociais, da partida total que lle corresponde para implementar no seu eixo de traballo, o 80% desos fondos se destinarán ás comunidades autónomas e dese monto o 15% debe destinarse ás entidades locales. Así se acordou no Consello Territorial do 15 de xaneiro do 2021. E o punto 3 xoga con absoluta ambigüedade, sin concretar que liñas de financiación se pretende e cales presenta, seguindo a mensaxe lanzada, incertezas xurídicas. Así as cousas, voume abster nesta moción do PP que non dá resposta ao problema que xenerou o propio PP. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Volven vostedes traer unha cuestión que xa suscitaron no pleno de novembro, por iso teño que reiterar algúns argumentos. Coincidimos co que vostedes propoñen, por moito que este sexa un problema xerado polo propio Partido Popular. A orixe un cambio normativo introducido na lei do IBE en 2017, cando o presidente do goberno chamábase M. Rajoy e o ministro de Facenda era Cristóbal Montoro. Lamentamos que nin a Xunta nin o Partido Popular de Galiza daquela dixesen nada.
E lamentamos tamén que o Goberno Rajoy non contemplase o mecanismo de compensación na Lei de Orzamentos Xerais do Estado de 2018, sen que tampouco daquela a Xunta e o Partido Popular de Galiza dixesen nada. Mais, alén disto, a diferenza do PPDG, o BNG non cambia de discurso en función de quen estea no Goberno central. Seguimos reclamando que se ingrese ás comunidades autónomas e ás entidades locais o diñeiro que falta, correspondente ás entregas a conta do IBE de 2017. Discrepamos da atitude do actual Goberno intentando eludir a obriga legal de saldar a débeda e mesmo negando a súa existencia. Creemos que esta atitude é, ademais, particularmente grave nun momento de dificultades para os concellos por mor da caída da recadación e na participación nos tributos do Estado, cando os concellos tiveron que actuar como o primeiro dique de contención para paliar as consecuencias sociais e económicas da crise provocada pola COVID. Por iso, coincidimos tamén na necesidade de reclamar un fondo de reconstrucción local e de acometer dunha vez a tantas veces adiada reforma do sistema de financiamento local. Iso sí, é unha lástima que tampouco se lembrasen de reclamar a reforma do sistema de financiamento local cando o Goberno Central o presidía M. Raxoi, pois foi o Goberno de M. Raxoi quen incumpriu os prazos legais previstos para acometer a súa reforma. É tamén unha lástima que non manteñan vostedes a mesma pulsión reivindicativa coa Xunta de Galiza, pois o actual Goberno da Xunta, se por algo se caracteriza, é por intentar trasladar aos concellos responsabilidades e competencias que non son súas e non da Xunta, sen que, ademais, esa actitude vai acompañada da necesaria compensación económica. Pese a todo, e porque estamos de acordo co fondo do que se plantexa nesta moción, o BNG votará a favor. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. A infradotación de recursos das entidades locais é un problema crónico que efectivamente precisa dunha reforma máis global, pero xa o que faltaba era que non se lles devolva aos concellos o que lle corresponde. Neste caso, as entregas a conta da recaudación do IBE do ano 2017. Isto ten toda a pinta por parte do Goberno Central de escaqueo e, aínda que foi recoñecido en 2019, 2 anos despois sigue pendente, malia a sentencia moi contundente do Tribunal Supremo que o que determina, neste caso, o apoio da Marea Atlántica a esta moción presentada polo Partido Popular. A absoluta rotundidade da sentencia do Tribunal Supremo. A moción incorpora outros aspectos relevantes, como é a participación dos concellos no fondos de reconstrucción, dende o municipalismo, dende moitas entidades de todo o Estado español, se reclamou tamén a participación dos concellos nun tercio deses fondos de recuperación postos a disposición pola Unión Europea, destinando o 20% á xestión dos concellos como primeira barreira, efectivamente, na xestión da crise e o 13% a proxectos de carácter supramunicipal, pero aquí hai que facerlle un reproche tamén á Xunta de Galicia pola súa xestión e conformación do que é a sociedade xestora que vai captar fondos precisamente para esos proxectos de recuperación, xa non só pola machirulada de non ter incorporado a ningunha soa muller nesa sociedade xestora, senón pola falta de pluralidade absoluta e do enfoque integral, sobre todo non tendo en conta o que significa realmente a recuperación, a transición ecolóxica e o tránsito cara a unha economía verde. Dito isto, que é unha especie de paréntese, sí que consideramos necesario abordar a reforma do financiamento local para paliar ese problema non só crónico, senón crecente, dos concellos cada vez con máis atribucións, máis cargas e máis competencias e con un problema de financiamento que se viu agravado polas leis de austeridade. Apoiaremos a moción e desexamos que se resolva pronto as cuestións que se están planteando. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje, para pechar este debate. Gracias, señora alcaldesa. Devolver aos concellos o que se adebeda. Pois sí, está recoñecido polo propio Goberno de España. Efectivamente, xa hai sentenzas nesa dirección, tal e como se ten apuntado aquí. Compartimos o fondo e unha boa parte do que aquí se expuso? Sí, en coherencia co que xa temos defendido neste mesmo Salón de Plenos ao longo do mandato
E, por certo, que non é ni máis ni menos que a posición que está defendendo a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Federación Española de Municipios e Provincias. É dicir, a FEM está traballando co Ministerio de Facenda precisamente para que se faga efectiva a devolución ás entidades locais e, polo tanto, tamén o Concello da Coruña, desas cantidades que se adeveran. Na exigencia do que nos corresponde como Concello da Coruña, imos estar sempre na mesma posición. Goberne quen goberne en España, cousa que non pode decir o mesmo o grupo propoñente. Señora Gallego, nos retiramos a emenda precisamente para chegar a esa transacción que vostede anunciou, porque entendemos que é a forma de posicionarnos conxuntamente nun asunto que é de absoluto interese desde o punto de vista económico. Ata aí, todo o acordo que se pode ter, como non pode ser de outro xeito, na defensa dos intereses da cidade e da propia facenda municipal. Evidentemente non estamos a falar de dádivas de ningún tipo, estamos a falar dun recoñecemento e, por suposto, vemos necesario que se financie as entidades locais, sesa cun fondo público para o transporte, sesa coa reconstrucción post-Covid, sesa, en definitiva, poñendo o acento en algo do que todos somos conscientes, de que non teñen chegado fondos para asumir a situación que levamos vivindo dende marzo do ano pasado. Agora ben, poderíamos quedarnos aí e obviar que isto é a moción da cota, non sei se chamarlle Génova, porque non sei se xa toparon unha boa ubicación, pero por agora podemos chamarlle Génova, non? Esas mocións que veñen enlatadas, oiga, métase co Goberno de España. Se non se trata de meterse co Goberno de España, se trata de reclamar o que é xusto. Agora ben, que sucedeu ao longo deste ano? O Goberno do Estado ven de conceder máis de 150 millóns para o tren ao Porto Exterior, casi 50 millóns para intermodal, casi 50 millóns para pasaxe, 50 millóns de euros para a rexeneración da ría. Podríamos seguir así, con compromisos que ten o propio Goberno de España coa cidade. Pero que o Goberno de España transfire á Xunta recursos. E a Xunta de Galicia pasa dun orzamento de 10.000 millóns de euros a outro de 11.500. Por qué? Pois para que a Xunta de Galicia tamén aporte fondos que axuden á recuperación da crise xerada. Ben, pois o que hai que saber é cando a Xunta de Galicia vai a destinar fondos aos concellos e cando os coruñeses imos a ver ese compromiso efectivizado. Mentras tanto, o que poden ter seguro é que imos a defender sempre o mesmo. Os intereses da cidade da Coruña e os intereses deste concello. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Retira a emenda presentada. Ben, pois imos proceder a votar esta moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada. Ata aquí a sesión da mañá. Retomamos nunha hora. Moitas grazas.